Boas tardes a todos. Vamos a dar comezo a esta sesión extraordinaria. Tanto os tres partidos, tanto o PSOE como o Partido Popular, como Somos Ribadumia, presentaron un escrito solicitando un pleno para que se debatise unha moción presentada solo polos grupos políticos de Somos Ribadumia e o Partido Popular. Estaba firmada por a presentación para solicitar este pleno estaba firmada por todos os concelleiros dos distintos partidos políticos. Un único punto da orde do día, está nos plazos legales e polo tanto todo está correcto. Vamos a dar vamos a empezar o pleno con este punto da orde do día en sesión extraordinaria, que é a moción presentada polo Partido Popular de Ribadumia e Somos Ribadumia na defensa de que o Concello retire o recurso xudicial presentado contra unha traballadora deste Concello. Como esta moción foi presentada por Partido Popular e Somos Ribadumia, calquera dos dous grupos políticos empezades a expoñer esta moción para despois darlle continuidade ao PSOE e así proceder un pouco ao debate do mesmo. Por lo tanto, ten a palabra Martín ou Somos Ribadumia. Boas noites, gracias por aceptar este pleno extraordinario. Perdón, si é importante deixar, solicitar aos portavoces, a vos mesmos, que se teñan en conta a información personal, que non sean datos, que é importante, e ao mesmo tempo este pleno tamén foi consultado a FEGAN polas restriccións do COVID, pero si é permitido poder levar a cabo este pleno. Tamén temos aquí con nós a Paco, que é o asesor jurídico, que despois tamén vai a intervir para poder aclarar todas as cuestións que se consideren oportunas e que sexan precisas. Martín. Se me permite, só cuestión de orden antes de empezar. Na situación actual, este pleno foi declarado a porta cerrada. Non se nos comunicou que podíamos traer asesores xurídicos aquí. Eu entendo que o Concello terá... Non, espera un momento. O Concello terá os seus asesores xurídicos. A situación é delicada. Enrique, tendes toda a información. Efectivamente, non nos fai falta un asesor xurídico. Efectivamente, non nos fai falta un asesor xurídico. Pero si, nos fai falta un asesor jurídico para estas cousas. Entonces igual tamén fai falta a min. Pero habíame que haber avisado. Evidentemente. Consideraba necesario tener un asesor xurídico propio. Podedes expoñer a moción cando consideredes oportuna. Martín, tes a palabra. Isto é moi regular. E ademais, David, perdona por as distancias. Perdón, Enrique. Sí, amigo. Hai que poñerse a 2 metros como estamos. Perdona. A 2 metros, sin problema ningún. Creo que están a 2 metros. Eu quero deixar constancia de regularidade, porque se plena a porta pechada, e se vai haber cambios, hai que comunicar yo aos membros da oposición. En ningún momento é a porta pechada. Nós, consultado coa secretaria municipal, podemos traer un asesor precisamente para dar todas as explicacións oportunas. Enrique, vamos a presentar a moción. Martín, tes a palabra para iniciar a túa exposición. Gracias, boas noites outra vez. Agradecer que se teña convocado este pleno en tempo e forma. Nos o único que queremos decir de antemán é que nos ratificamos na moción que presentamos e que pedimos o acordo que propoñemos da retirada inmediata do recurso de suplicación presentado contra a sentencia que todos conocemos. Como o argumentario deste pleno extraordinario parteu desde o conocimiento que nos temos de Somos Ribadumia e nos apoiamos tanto a convocatoria do pleno extraordinario como a moción que elaborou o propio Enrique Oubiña. O único que podemos decir é que si nos ratificamos en todo o que fixemos, pero que como ele é o artífice da moción a que nos prestamos o noso apoio, vamos a deixar por coherencia política que sea el quen defenda ou quen expoña a moción. Así que paso a palabra, se o alcalde considera oportuno, que sea Enrique quen leve o peso desta exposición. Enrique, tes a palabra. Efectivamente, esta é unha moción presentada tanto por Somos como por o Partido Popular. Nós entendíamos que o Partido Popular tamén tiña desargumentos serios para expoñer e para defender a vosa postura, pero aceptamos perfectamente o que nos estás indicando e ten a palabra Enrique para expoñer a moción presentada por ambos os dous.
en principio, por respeto, o Partido Popular vou expoñer a moción tal cual se presentou, pois alguén non a leo e, bueno, seguir, porque considero que é suficientemente clara como para non aliarme con outras cosas, e despois, se eles me permiten o turno de palabra anterior, pois eu farei a miña propia exposición como representante de Somos, para que despois isto siga o seu, digo, para non me saltar, se me permitides, e se non, pois esperarei o meu turno de palabra. Bueno, unha das principais funcións dos grupos da oposición é realizar unha labor de control do goberno, e cando xurda alguna cuestión que se anunxa da boa práctica política ou dos partidos democráticos polos que todas e todos nos debemos regir, pois é a nos obliga a analizarla e poñer de manifesto se houbera esa mala actuación, ou que nos consideramos que pode ser unha mala actuación, así como plantear as solucións ou correccións pertinentes. Esta unha situación así é un pouco a que queríamos poñer de relevancia a través desta moción. No pleno municipal celebrado o pasado 3 de setembro, puxose de manifesto, a raíz dunha pregunta deste concelleiro que está falando, a existencia dun proceso judicial aberto inicialmente por unha traballadora, e que ante a sentencia favorable a esta, o Concello, que era parte implicada, presentou un recurso, unha acción que nós entendemos que foi innecesaria e que mesmo podía interpretar como un ataque personal a ese traballador, algo que sería inadmisible. E pasamos a explicar a cuestión dun xeito moi resumido, porque eu entendo que as profundidades tamén judiciais do tema non veñen a colación. A traballadora, da que non vamos a expoñer o nome por razóns obvias, o 24 de abril de 2018 sufriu unha caída durante a xornada laboral, a caída que derivou nun problema nun ombreiro e que finalmente non lle permitiría volver ao traballo. Coincidiu no tempo con outras cuestións de saúde que tamén supoñían para a traballadora estar un tempo de baixa. Bueno, de todo isto desprendeuse un conflicto por dilucidarse da baixa temporal que inicialmente se concedeu como enfermedade común que tuvo esa traballadora, pois correspondía que fose por accidente. Bueno, o proceso judicial para aclarar a cuestión foi iniciado pola traballadora, que, seguindo o procedimento legal correspondente, pois interpuxo demanda contra a Seguridade Social, a Mutua e a empresa, que neste caso é o Concello. A sentenza foi favorable á traballadora ao dar por probado que o motivo da baixa fora o accidente acaecido o 24 de abril de 2018, e hasta aquí un proceso do máis común e do máis normal. Cabe sinalar e remarcar que a sentencia non tivo ninguna repercusión para o Concello, por menos que non sepamos, nin económica nin de ningún outro tipo, nin pode ter no futuro, tamén polo menos que non sepamos, e depois falaremos deso, pois, aínda que a traballadora, aínda que aquí, pois aquí, pois aquí a traballadora non foi motivada por ninguna causa achacable ao Concello, nin se derivou ninguna inspección por cuestións de seguridade no traballo, nin se estaba correndo ninguna irregularidade, nin siquiera a denuncia judicial vai en contra do Concello por outra cuestión que non sea a que mencionei antes. Por este motivo non se entende que o Concello presentara recurso contra esta sentencia. A este respecto é importante poñer de relevancia que o Concello foi a única parte que interpuxo o recurso, nin a Mutua nin a Seguridade Social. Só a Mutua, logo de pasado o plazo legal correspondente, presentou un documento que non era un recurso, nin ten valor legal como tal, onde solicitaba, citamos literalmente, impugnar el recurso de suplicación formulado por la representación del Concello de Ribadumia, do cal, se non se entra no fondo, se pode concluir que mesmo a Mutua alegou en contra do recurso do Concello. Despois, o texto é outra cousa e comentaremos despois adiante. Si pode ter efectos este recurso presentado de provocar un cambio nesta sentencia, na situación da propia traballadora, que actualmente ten aberta outra causa que quedou en suspensión estes días, para tentar que o xulgado determine que a incapacidade permanente que se derivou desta baixa sexa tamén, con toda lógica, declarada como baixa por accidente e non por contingencia común. A sentencia podería ter, de ser favorable á traballadora, repercusións positivas na súa pensión de xubilación. En resumo, o Concello presentou un recurso ante unha sentencia judicial que non lle afecta no máis mínimo. Unha sentencia tan clara que nin a Seguridade Social nin a propia Mutua puxeron en dúbida, nin moito menos formalizaron un recurso. Porén, ao recorrer dita sentencia, o Concello está xogando voluntaria, eu quero pensar que máis ben involuntariamente, coa pensión dunha traballadora municipal. Dende un punto de vista político, non podemos aprobar que se empreguen fondos públicos para realizar actuacións deste tipo, onde o Concello non ten nin interese nin perigo legal ou económico. Moito menos podemos aprobar que se usen fondos municipais para realizar accións que poden perxudicar a unha persona, sexa traballadora
do Concello ou non, sen ter unha clara e demostrable xustificación para tales actuacións, e por este motivo propoñemos o seguinte acordo: a retirada inmediata do recurso de suplicación presentado contra a sentencia 122/2020 do 3 de abril de 2020. Bueno, isto era o que dicía a moción, que se me permitides, sigo coa posición. Bueno, o objetivo da moción, e se me equivoco logo, correxen, e da solicitud deste pleno e da solicitud que fixemos de informes complementarios era aclarar, porque non estaba claro, cal é o motivo real polo cal se presentou este recurso. Se no seu momento, e quero insistir nesto porque me parece importante, no propio pleno ou no informe que solicitamos no pleno ou días posteriores nunha xunta de voceros, por exemplo, ou nunha xuntanza ou incluso a título particular, se nos hubiera explicado ben a situación, hoxe seguramente pues non estaríamos aquí. Entonces, o primeiro, por nosa banda, é lamentar a actitud do señor alcalde ao mostrarse totalmente obstruccionista nesta cuestión. Non podemos olvidar que o acceso á documentación obtivemos exercendo os nosos dereitos, non por voluntad do propio alcalde, non nos chamou pacientes, vinte por aquí, mirade, tuvemos que solicitarlo. E que este pleno se celebra por pura e estricta obligación legal. Depois de ler os informes todos presentados e consultar a documentación, eu, a nosa banda, debo dicir que os informes aportados serviron para clarificar os feitos con respecto ao que pasou coa traballadora, pero non aportaron a justificación necesaria que nos vimos pedindo desde fai unhas semaninhas. E eu queria fazer un par de apuntes máis, ou tres. En primeiro lugar, referentes aos informes presentados, en particular os da abogacía. E vai perdonar este señor que está aí, que eu non coñece nada e que non firma os informes presentados que eu teño, por lo tanto, pues, o primeiro, que está en castelán, e neste concello temos unha norma moi clara ao respecto, que o alcalde debería velar porque se cumpla, e mal vamos, en si que nos preocupamos polo máis básico. E logo hai que dicir deses informes, desde o noso punto de vista, corroborado con os propios abogados, porque había cousas que non interpretaba ben ou non entendía ben, e que a súa redacción é moi discutible, incluso no legal, porque se inclúen datos e referencias personales da traballadora que están totalmente fora de lugar nese documento e que poderían dar pé incluso a denuncias se non se foran tratados co cuidado que merecen. Isto sin entrar a valorar pues, o propio texto, que é bastante, desde o meu punto de vista, irrespetuoso, así como alguna que outra media verdade. Vou citar unha. O texto, un dos informes, dice: el Concello de Ribadumia, en el último día de plazo disponible, interpuso el recurso de suplicación. La mutua, firmada por la vía adhesiva, también presentó su recurso de suplicación contra la referida sentencia, alegando que la ITA es derivada de enfermedad común y no accidente de trabajo. Bueno, isto non é de verdade. Isto hai unha frase que é verdade e o resto é mentira. A mutua non presentou ningún recurso contra a sentencia, non hai ningún recurso presentado, salvo do Concello. O que pasou aquí foi que ninguén presentou recurso e o Concello presentou no último día. E eu interpreto que a mutua, despois de haber un recurso presentado, intentou sumarse de alguma maneira e presentou un texto moi chapucero, porque o título do texto impugna o recurso do Concello e despois o corpo dice xusto o contrario, un papel bastante discutible na súa redacción. E me gustaríame que lle quedara claro, xa que temos aquí o abogado que transmita o recado á abogada que redactou os informes, que os concelleiros da oposición, polo menos eu, sabemos ler, sabemos buscar no dicionario se tuveremos dudas, e sabemos ben a diferencia entre recurso, impugnación e alegación, e que tamén sabemos perfectamente, polo menos eu, cal é o proceso de recurso neste caso, porque me ocupei de enterarme ben. E agora, a este respecto, antes de seguir, vou abrir un inciso, e para decir, basicamente, a vista dos informes e do funcionamento, nos vamos a estudiar unha proposta para presentar a pleno no seu momento, se vemos conveniente, que eu penso que para que este bufete deixe traballar para o noso Concello e que os servicios xurídicos se saquen ao concurso público por dous motivos. Un deles, despois de facer unhas consultas, e porque eu non son experto, pero preguntando a outros lados, salta a vista a redacción destes informes se este bufete de verdad que se levase, David, isto digo cho, con máximo afectado, porque o abogado pagámoslo todos, se levase as causas judiciais, é evidente que non ten nivel suficiente para atender as necesidades deste Concello. E non o digo en plan ofensivo, pero digo que, bueno. O segundo motivo é que o bufete que preste servicios xurídicos ao Concello debe prestarlos ao Concello, non a un partido político, e logo non ao alcalde en particular.
E este bufete quedou claro á vista de algunhas cousas que pasaron nos últimos meses, en varias ocasións, que está máis ao servicio de IR e de David Castro que non do Concello. E iso non era admisible polos peligros que poida conlevar. Xa pasou en gobernos anteriores que tamén había un abogado nas filas de quen gobernaba e ás veces creábanse situacións difíciles. Pero, bueno, indo cerrando o inciso, indo ao centro da cuestión, porque aparte disso non é o que debatemos hoxe aquí, nos dos argumentos que se presentan no segundo informe que se nos pasou desde a Abogacía, e onde se expón que a traballadora podería reclamar contra o Concello por dúas vías distintas, a propia redacción se explica que tanto nun caso como no outro o percorrido sería limitado. E para que quede claro, e resumindo, coa documentación que nós temos na man, esa traballadora ten tanta potestad para presentar unha reclamación contra o Concello como calquera que pasa andando por aí e lle apetece. E despois outra cosa será que gane ou que non gane. Pero o dereito ao mismo non ten máis e nós non topamos nada, e a mí gustaríame que se nos aclarara, porque eu creo preguntando o tempo, que pode haber que motivar ese recurso, que pode perder o Concello aí, porque coa documentación que se nos pasou estamos exactamente igual que o principio. E isto, remarco, implica que o Concello judicialmente está indo contra a pensión dunha traballadora, aínda que sea de maneira involuntaria. Bueno, eu solicito en calquera caso que os dous informes da Abogacía, o da Secretaría e o elaborado por Recursos Humanos, que se nos pasaron estes días, se inclúan no documento da acta, pois, ao meu entender, son fundamentais para clarificar o sentido do voto o día de mañá cando alguén quere ler o que votamos uns e o que votamos outros. Con respecto ao resto da documentación que se nos aportou, dende a oposición, no seu momento solicitamos, cito literalmente, se acheguen copia de todos os informes xurídicos de Secretaría de Intervención, edictos de Alcaldía e actas cos acordos de Xunta de Goberno ou calquer outro acordo, sentencia ou documento formal relativos a esta cuestión, así como copias dos convenios asinados coa mutua correspondente e as condicións específicas para os traballadores que poidan estar en situación laboral similar á persoa referida, especificando responsabilidades, etc. Bueno, eu teño que dar por feito que toda a documentación é a documentación a que eu tive acceso e que non hai ninguna documentación máis. E que, se así corxiven, pero enténdese que non. Entón, agora xa entro na valoración política pola miña banda deste tema. Bueno, un alcalde, calquera, ou unha alcaldesa, que sea responsable, non se levanta pola mañán e, según teña o humor, decide presentar un recurso judicial ou non presentarlo. Iso non funciona así. Este tipo de decisións, ou non debe funcionar así, este tipo de decisións teñen que estar amparadas por informes xurídicos feitos no seu momento, que expliquen as sentencias e que justifiquen a necesidade ou non, ou conveniencia ou non, de presentar un recurso, así como as posibles consecuencias. Estou falando para todo tipo de proceso judicial. E eses informes teñen que presentarse no Concello polo registro, pois, con toda a normalidade. Ademais disto, o recurso judicial pois, ten un coste económico, polo que é o lóxico é que se pide informe ou se pregunte a intervención antes de tomar a decisión. Non vai a ser que non chegue a partida económica, non nos despistemos, porque sabemos todos que é moi difícil prever os costes judiciais dun orzamento, porque non sabemos nunca o que nos vai a pasar. E por último está a toma de decisión. Quen decide se se presenta ou non se presenta un recurso? O alcalde. O alcalde é o máximo responsable desta cuestión. Non o decide o abogado, non o decide a Secretaría, non o decidimos os concelleros nin da oposición, nin sequera os de goberno. Podería decidirse en xunta de goberno aportando os informes judiciais e de intervención, e que sería o máis lóxico e o máis correcto. Ou incluso en pleno municipal, que sería o máis democrático. Ou incluso o alcalde, pois edito de alcaldía, con todos os informes ao lado justificando esa decisión, podería facer. Na documentación que eu tive acceso non constan nin informes xurídicos que justifiquen a decisión de presentar un recurso, nin informes de intervención que avalen a capacidade económica para facer fronte a este proceso legal que ten os seus costes. Nin constan acordos de goberno, nin edictos de alcaldía. E o informe presentado por Secretaría tampouco se fai referencia a ninguna xunta de goberno ou a emisión dun edito de alcaldía. De feito, as referencias que fai o informe de Secretaría a un informe xurídico son aos informes que se fixeron agora, non aos informes que correspondería, salvo que eu interpretara mal, facer pois, cando era conveniente, que era antes de presentar o recurso. Colocar, en resumen, a decisión de presentar este recurso tomou unha en exclusiva, a título personal, e sin ningún tipo de justificación formal da que haya constancia, o alcalde. E
aquí é moi reprobable, porque as decisións o alcalde non se pode tomar libremente, e incluso tendo toda a información ten que asegurarse de que esa documentación este aquí por se ven alguén a preguntar por que se tomou esa decisión. Pero rematando esta primeira parte, eu insisto, aclaradenos cal é o motivo que ten o Concello que perder neste proceso que é tan importante como para estarlo peleando con uñas e dentes, e bueno, pues valoraremos retirar a proposta, pero que se nos aclara, temos que interpretar que o que se está facendo é usar fondos municipais, públicos, para atacar a personas que a nivel particular, e iso é moi inaceptable e moi reprobable. Entonces eu gustaríame sacar outra conclusión hoxe daqui, e se non se nos quere aclarar ou pues non sei, hai algún problema para concretar o que pedimos, pues fácil, votada a favor, retiremos ese recurso e deixemos de dar a imaxe que estamos dando como a Concello, que é bastante lamentable a día de hoxe, pues, por a imagen que hai. Gracias. Gracias, Enrique. Ten a palabra Pepe, Partido Socialista. Bueno, boas noites. A ver, eu quería facer unha pequena exposición pola miña parte, pola parte do partido que represento, polo PSOE, de que, bueno, nós tivemos noticia deste caso, do caso desta traballadora e do caso deste recurso cando se celebrou o pleno do 3 de setembro. Enrique, xa tiñas ti a túa información, por eso fixes a pregunta, e nós, tanto o Partido Popular como a Partido Socialista, nos enteramos aquí, manifestamos, nós por nosa parte manifestamos que nos parecía un caso grave, un caso complexo, un caso que había que analizar, que había que tratar de conseguir toda a información e, sobre todo, que había que explicar, que había que poñer encima da mesa e bueno, pois intentar poñer en claro que pasa aquí, porque se daba o caso de que había unha presunta persecución dunha traballadora, pois sería un caso gravísimo, un caso moi grave, que sería intolerable de todos os xeitos. De non ser así, pois tamén teria que o Concello, o Goberno Municipal, explicarse do que estaba sucedendo, non? Entonces, bueno, cando se nos propuxo por parte de Enrique, de Somos Ribadumia, foi a celebración dun pleno extraordinario para tratar este punto, nós desde o primeiro momento dixemos que sí, que por suposto que contasen con a nosa firma, porque sempre imos a apoiar a un grupo da oposición cando queira celebrar un pleno para debatir calquera punto que sea de interese colectivo, de interese común. Eu creo que este asunto pois non quedaría ben se quedara simplemente naquela pregunta e naquela resposta que se dou por parte do alcalde aquel día. Entonces, a raíz deso, pois o PSDG firma esta solicitude de pleno e así foi como estamos hoxe aquí, non? Despois tamén firmamos a solicitude de información, de diversos documentos de información ao Concello, á Secretaría de Intervención, porque obviamente tamén somos parte interesada en ter todo tipo de información posible. A información nunca é suficiente, sempre toda que se teña sempre é importante. En cambio, non asinamos a moción presentada por Partido Popular e Partido Socialista porque despois de ver como estaba un pouco todo o tema, démonos conta de que non contamos coa información suficiente nin por parte dunha parte do conflicto nin por parte da outra. Somos casi uns meros espectadores en todo isto. Non creímos que fosemos que fose axeitado por nosa parte pois tomar partido por unha das partes sin ter todo o coñecemento posible, non? A parte deste tema, desta puntualización, quería decir que todo este tema, todo este conflicto se está en proceso de resolución pois, en diferentes procesos judiciais. Todavía non está rematado. Aquí poden pasar, non sei, eu xa digo, non son para nada coñecedor da lei, nin da lei laboral, nin de ningún tipo de procedimento deste tipo. Eu simplemente son un veciño que está aquí expoñendo a súa opinión política e o seu posicionamento, pero entendo que desde a lógica é un proceso aberto e sempre hai que manter pois a máxima prudencia á hora de posicionarse. Como digo, si solicitar un pleno é importante,
solicitar información é importante, despois quizáis meterse nun posicionamento político nos vemos un poquinho a día de hoxe un poquinho forzado, pero bueno, compartimos a posición entendemos a posición de Partido Popular e de Somos de querer levar adiante a súa proposta e, bueno, en eso estamos, non? Unha vez aclarado isto, unha vez exposto isto, atopámonos aquí coa información encima da mesa, a información que se nos proporciona por parte do equipo de goberno. Descoñezo, porque teño que descoñecer se é toda, como decía Enrique, se é toda a información que hai ou non. Eu, obviamente, non son parte de ninguna das partes, valga a redundancia, tanto como non teño información por parte dos abogados da traballadora, tampouco teño a información ou non teño a certeza de ter a información toda que manexa o equipo de goberno. Entonces, tendo en conta sempre a información que teño á miña disposición, que coido que é a mesma que teño os meus compañeros de oposición, pois poderei facer unhas valoracións ou outras. Sí que quero preguntar ao equipo de goberno, e espero que me responda. En este pleno non vai haber rogos e preguntas, así que a única oportunidade que teño de preguntarlo vai a ser agora, porque non houbo comisión informativa. Eu entendo que en todos os plenos que se celebran, sexen ordinarios ou extraordinarios, teñen que ir precedidos, salvo que eu non descoñeza esa parte do regulamento, teñen que ir precedidos dunha comisión informativa correspondente na que se trate, como mínimo, na que se expoña encima da mesa o material, o tema que se vai a tratar no pleno. Si, como parece ser que intuyo que é o tema, o goberno non tiña nada que informar respecto do asunto que íbamos a tratar, bueno, pois podía celebrarse a comisión e deciros precisamente que non había nada que dicir por parte do equipo de goberno, como xa ten pasado en outros plenos e con outros gobernos incluso. O traer o abogado a consultas á comisión que non corresponde. Bueno, eso, as comisións son secretas, eu creo que aí non podería haber ninguén que non fose concelleiro, pero bueno, a fin de contas, poderíamos ter unha reunión informal tamén, se quixera, como temos feito en outras ocasións, para debatir cun técnico e que nos aclarara dúdas. Eu si teño dúdas, non sei se me van a responder en este pleno ou non. Realmente tampouco é que me preocupe demasiado polo feito de que, como é un tema que está, como dixen, en proceso judicial, pois as dúdas que poida ter eu, a fin de contas, non son relevantes. Aquí podemos ter un pensamento político, ter un posicionamento político, pero técnicamente eu polo menos non aspiro a ser aquí o profundo coñecedor deste caso. A pesar deso, sí que quero ter, pois, se posible, toda a información que se poida dispoñer e que se me aclaren a maior parte de dúdas. Se aquí se lle vai a dar a palabra a unha persona do público para facelo, bueno, pois eu, sempre que me vaya a aportar e non a desaportar, valga ese término, pois benvido sexe, pero bueno, non era a miña intención tampouco traer, se me dera a oportunidade, de ningún tipo de asesor nin nada, porque creo que a miña función aquí neste pleno non é esa. Como decía, sí que me gustaría saber por que non houve comisión informativa. Creo que debería de habela habido, sobre todo tamén para que os concelleiros da oposición tiveramos a oportunidade de facer as preguntas que ao mellor estamos facendo agora e que seguramente vayan a quedar encima da mesa ou que non poidamos contrastar despois coa xente que nos poida botar unha man a cada un de nós. A parte deso, aquí, claro, atopámonos con dúas versións dos feitos, como suele pasar en conflicto, con dúas versións dos feitos que as dúas persiguen os seus propios intereses. Eu entendo que a traballadora está no seu dereito legal de exercer unha reclamación, de exercer un amparo judicial con un recurso a unha sentencia, a sentencia se lo lle favorable. Tamén entendo que un concello ten que responder pois sempre dentro dos términos legales, e se ten igual que a traballadora ten a capacidade de poder reclamar algo que considera xusto, pois o concello tamén ten que ter a posibilidade de poder reclamar sobre algo que se considera perxudicado. Sobre todo, se se admite a trámite un recurso ou se lle dá esa posibilidade, pois será porque algunha base judicial, algunha base legal ten. Quero entender que é así. Eu estuve lendo os informes os informes dos recursos de suplicación que se pasaron coa información que temos aquí disponible,
hai un primeiro informe por parte do abogado que utiliza o Concello para este caso, que está datado o día 14 de setembro do 2020. E despois temos un segundo informe que está datado, pois fai 2 días ou 3, que está datado o 19 de outubro. En este segundo informe vese que está feito, hai un término legal para decirlo, pero como non estou seguro, está feito a propósito para este caso, para este pleno, porque sobre todo no último punto vemos que entra en casi puntualizando pois partes da moción que presentades, si eso, bueno, sobre todo dicindo que non é certo que a mutua impugnase o recurso, que simplemente que se direu, toda esa historia. Bueno, eu entendo que, bueno, como decías, Enrique, o tema de que sería bo que o Concello sacase a concurso os servicios jurídicos, ese outro debate que a raíz de aquí podese falar, obviamente, creo que é un tema que é interesante tamén, haberá que posicionarse no seu momento, pero eu tamén entendo que un Concello pode optar por un servicio dun autónomo, dunha empresa, para salir do paso. Eu entendo que obviamente que se pode facer. Eu sei que hai outros concellos que o fan. Non vou entrar en decidir se agora sería correcto facelo así, se non, bueno, non sei. Obviamente, cando un utiliza un asesor, porque isto non deixa de ser un asesoramento, ainda que isto xa é unha representación do Concello, cando un utiliza un asesor, o asesor casi sempre traballa para quen lle paga. É máis un abogado. Entonces, de aí vemos este segundo informe que xa está feito máis a medida pois deste pleno. Que este informe non me parece demasiado apropiado por tratarse de eso, de utilizar un abogado para estas cousas. Bueno, pois sí, non me parece o máis adecuado, pero bueno, como digo, hai dous bandos e cada bando pois defende os seus intereses. O que sí que que vexo unha cousa que, bueno, despois de comparar os dous informes, son prácticamente iguales, salvo algunha cousa, como diría un certo político coñecido. Hai unhas simples correccións en algún punto e despois aclárase na parte dos motivos que avalan o recurso do Concello. Hai varios motivos, primeiro, segundo, terceiro, un terceiro punto que é onde máis se especifica respecto ao primeiro informe, que era o que decías, Enrique, que se pode o Concello ver afectado por unha doble reclamación, ou ben para pretender o recargo de prestacións da Seguridade Social entre un 30 e un 50% maiores, ou ben para pretender unha reclamación por responsabilidade civil derivada do accidente. Bueno, aquí dice, eu teño que entender que o que se di aquí que é certo. Eu tampouco teño coñecementos legais para decir o contrario, de todos modos, como quero seguir insistindo, aquí estamos casi valorando unha situación que se está a producir. Eu non quero entrar a valorar ou facer eu de abogado. O que estou vendo aquí é que tanto unha como a outra pois parece ser que son compatibles, o sea que se poden reclamar ao mesmo tempo, pero aquí a min xa me surge unha dúda, é que na acción A, que é para o recargo de prestacións á traballadora, que é o que se, como popularmente falando, que a súa pensión pode ser incrementada si o Concello non retira, o sea, si o Concello consigue gañar este recurso, ela en teoría perdería esa posibilidade. Eu quero entender que, según que se di este párrafo, ela só podería incrementar a súa prestación se o Concello vese incurrido nunha violación da Lei de Seguridade Laboral. Quero entendelo, porque se di aquí. Bueno, eu creo que se o Concello realmente a xustiza di que o Concello non cumpleu coa lei laboral, obviamente vai a ter que pagar. Eu vou a ser o primeiro que defenda que o Concello ten que pagar cando non cumple a lei. Eso será o que teremos que ver, igual que na acción B para a reclamación de responsabilidade civil, que recaería a cargo do Concello, aínda que aquí tamén se di que é unha sanción que si se pode ter coberta por un seguro. Tamén estamos aquí xogando un poquinho coa exageración, porque si realmente, pregunto, si realmente é unha sanción que podería ter que pagar o Concello,
se o Concello está asegurado, tampouco habería demasiado problema, entendo eu, aínda que sexa unha sanción importante, porque sería, bueno, como digo aquí, unha indemnización polas secuelas e por daños e perjuicios e todo eso. Ben, aquí xa entrar pois en temas que, como digo, eu non domino, nin teño un asesor aquí comigo, nin o vou a ter, nin pretendía telo. A miña posición aquí é que se nos intente clarificar o máximo posible a posición do Concello en todo isto. Os informes que me pode presentar o Concello dun bufete de abogados podenme servir como orientación, pero non como verdade absoluta, porque son asesores que traballan para o Concello e que representan ao Concello. E respecto despois aos informes que se nos pasou polo personal técnico municipal, que si me merecen máis, polo menos máis, non sei como decirlo, máis solidez á hora de fiarme deles, que non é que non me fío dos abogados, pero certamente os técnicos son os que firman do seu puño e letra e que están aquí vinculados, goberne quen goberne. Simplemente decir que son un relato dos feitos, tampouco que nos vayan a aclarar nada. Entonces, con todo isto dito, desgraciadamente creo que vamos a ter que esperar a que se resolva o proceso judicial. Na miña modesta, moi modesta opinión, dentro dos coñecementos que teño desto, que son prácticamente cero, intuir que se o Concello cometeu unha ilegalidade vai ter que pagar, e se o Concello cometeu unha ilegalidade que é unha ilegalidade, bueno, unha disfunción nas súas responsabilidades que é asegurable, vai a ter un seguro, entendo eu, que o poida cubrir, como en tantísimas outras cousas, e que se nada desto se dá, pois eu creo que todo vai a caer polo seu propio peso. Entonces, sendo prudentes, sendo consecuentes coa información que temos e sobre todo respetando a partes iguais tanto os dereitos da traballadora como os dereitos do Concello a non verse perxudicado de forma involuntaria ou por terceiros, e non me refiro por terceiros exclusivamente a traballadora, porque posiblemente aquí quen tamén meteu a pata foi o Instituto Nacional de Seguridade Social, porque polo que puiden así intuir ou ver, foi a sentencia recurrida a que o sea, a decisión dos inspectores do Instituto Nacional de Seguridade Social é o que está sendo recurrido aquí, que é pasar dunha invalidez dunha contingencia dun xeito a outra. Entonces, o Concello non é quen di que enfermedade ten a traballadora, eso foi un personal médico que evaluou dunha maneira, despois a traballadora demandou e conseguiu que lle ratificaran eso. Entonces, bueno, é todo bastante confuso para min, non creo que salga deste pleno con moita máis claridade da que veño, pero en principio, salvo o contrario, salvo que haya aquí unha posta en escena dunha información e dunhas aclaracións que nos poidan resolver moitas dúdas, ímonos ter que abster e esperar a resolución judicial ou a que haya algún cambio en todo isto que nos clarifique un pouco as cousas, pero en principio decir eso, espero que poñades algo máis de información encima da mesa ou que nos despexedes as dúdas, pero en principio nada máis que eso. Gracias, Pepe. Martín, ¿alguna aclaración despois da exposición de... No, manteño que dixen ao principio, o único que pretendía con que Enrique tuvese o uso da palabra para poder expoñer a moción era tamén dar a oportunidade ao propio goberno municipal para que expoña a súa versión. Non temos elementos de xuicio para poder tomar unha decisión agora sin escoitar o que ten que decir o Concello. Tamén quero decir que non vimos aquí a facer ningún xuicio paralelo do que está acontecendo judicialmente. O que queremos é escoitar primeiro a versión do goberno municipal e despois xa falaremos. Gracias, Martín. Pilar Martínez. Casi, si Dolores explicase primeiro, porque falamos de si se convocaba ou non a comisión informativa, e en principio, Dolo... A ver, la cuestión de no convocar a comisión informativa es porque la comisión informativa se entiende que es para informar de la documentación que consta en el expediente. Como en el expediente solo constaba la moción, pues no había más información, que bueno, de hecho la información se os pasó
de todos los informes que había, se os pasó con la convocatoria, y los últimos, porque son del día 19 de octubre, el último creo recordar, se os pasó ahora. Entonces, bueno, de hecho a ti se te comentó, dices tú, por mi parte no hay problema aunque no se convoque, pero bueno, coméntalo con los demás grupos. Sí, es cierto que esto. Entonces, bueno, se valoró, y como el último informe llegó el día 19, pues la comisión informativa prácticamente ya se iba a hacer solapar con el pleno. Entonces, por eso, al no haber ninguna información ni ninguna postura nueva más que la moción que estaba presentada, por eso no se convocó. Gracias, Dolores. Pilar Martínez. A ver, vamos a ver, o que está claro, e xa empezamos a dicir aquí, non se vos pode aclarar máis que a información que tendes, porque que poñades en dúbida que se vos entregou a información que obra no expediente, pois xa dá a ver a que estamos aquí. É dicir, estamos a facer un xogo político, non vos interesa para nada saber cales son as cousas que hai. Entonces, e máis, Dolores pode confirmalo, Enrique veu 2 veces ou 3, 2 a ver o expediente, e incluso nese expediente había posits dos traballadores con observacións sobre o expediente ou sobre as baixas ou sobre, é dicir, nin siquiera se quitaron os posits do expediente, é dicir, está todo tal e como está. Entonces, que poñades en dúbida que se vos está ocultando información, que o diga Enrique, vale, porque é a súa táctica desde hai uns meses para cá, é dicir, é o que sabe dicir, que falta de transparencia, oscurantismo, e o alcalde, parece que soña co alcalde, non ten máis soños, pero bueno, non pasa nada, que aquí estamos, e el labor da oposición, e aquí estamos, sin problema ningún. Ahora, sí que fastidia que se vos entrega documentación, porque hai 2 informes xurídicos, supoño que xa o Paco vos explicará que o 14 houbo un xuicio por esas, vámoslo ver agora, porque eu si veño a falar do que pasa, non a facer política neste tema precisamente, pero Paco explicará, vos supoño, que o 14 de outubro houbo un novo xuicio, que xa vos explico por qué, que quedou suspendido hasta que este teña resolución, se non me equivoco, e entonces nese segundo informe fai referencia a ese xuicio do 14 de outubro, pero bueno, vamos a seguir na táctica de facer política do que non se fai. Respecto do oscurantismo e da falta de transparencia, tamén me gustaría dicir, antes de empezar, que aquí todos sacamos a lei porque nos interesa, é dicir, porque a lei me permite, porque a lei, según a lei teño dereito a, según a lei teño dereito a, según a lei teño... Eso é o que oímos todos os días, porque raro é o día que algún membro da oposición nos sae en prensa, nas redes sociais ou polo rexistro dicindo teño dereito a, teño dereito a. Ahora, olvídase de dicir que, por exemplo, este pleno non tería por que celebrarse. Perdón. Si lemos a lei, non só o que nos interesa da lei, é dicir, hai un artículo da Lei de Bases de Réxime Local, concretamente o 7.1, no que, resumido, ven dicindo este principio de competencia, é dicir, as competencias que teñen o Pleno e o alcalde máis a Xunta de Goberno, di: este principio de competencia implica que o Pleno non pode acordar cuestións que sexan competencia de alcaldía, nin esta ditar resolucións que sexan competencia do Pleno, agás nos casos de urxencia ou de delegación respecto a determinadas materias. É dicir, eso pon a lei, non poñas caras raras. Vale, artículo 7.1. Non sabes o que di a lei. Entonces, esto está ratificado por unha sentencia do Tribunal Supremo do 16 de decembro de 1986 que di: solo aquellas cuestiones que sean de la competencia del Pleno pueden constituir materia de examen y decisión por parte de do Pleno, al ser aquella la medida de la potestad que a un órgano se atribuye por la ley, y que éste no puede rebasar ni en cuanto al contenido legalmente fijado, ni en cuanto al que resulta de los fines que dieron lugar a dicha atribución. Xa ves que aquí tamén leemos en castelán de cando en vez. Entonces, está claro que, precisamente, un recurso, a retirada dun recurso de suplicación, non é competencia do Pleno. A única competencia que pode ter o Pleno en relación con accións xudiciais é, leo textualmente, artículo 123, letra M,
el ejercicio de acciones judiciales y administrativas y la defensa jurídica del Pleno en las materias de su competencia, cando precisamente o artículo seguinte di que ejercer la superior dirección del personal al servicio da Administración Municipal non é competencia do Pleno, é competencia da Alcaldía. Polo tanto, con isto o único que quero dicir é que de oscurantismo nada e de falta de transparencia nada. Vale? Aquí o que vemos é a explicar o que hai. E máis, eu non vou facer política. Eu vou explicar que é o que pasou, que parece que non vos queda clara cos informes, e eu xuro-vos que o que vou dicir aquí saquei no dos informes que vos tendes, porque non tiven ninguna información máis que eses informes. Vale? Solo que me dixo unha traballadora, neste caso a responsable de recursos humanos, no sentido de que xa antes esta traballadora pois tivo algúns litixios co Concello polos mesmos temas, vale? Nos anos 2011 e 2012, pero fora deso teño xusta a mesma información que a vos, ni máis ni menos. Entonces, o que vamos, para que quede claro, é dicir, non é cuestión de que ocultemos, por eso quero poñer todo o que hai, é que non hai máis, por moito que intentedes desviar a atención e por moito que poñades en dúbida todo o que se fai desde este equipo de goberno. Pero bueno, primeira cuestión, non sei se vais a ir aí porque está fallando, pero é igual, eu leovos. Primeiro documento que figura no expediente, que repito, Enrique consultou o expediente, os outros non o consultaron, porque non quixeron ou porque non puderon, me dá igual. Incluso incluídos os posits da responsable de recursos humanos, non se ocultou ninguna información. Tal como dixo David, intentamos, lógicamente, penso que borramos todos os datos, de todas formas, desde a emisión non se ven, pero bueno, é simplemente para que vaya desvendo. É dicir, aquí do que se trata é de saber por que o Concello recurriu ou non recurriu. Non se trata de máis historias, nin de oscurantismos, nin de obstruccións, nin de nada. Entonces, o problema foi que o 24 de abril do ano 2018 esta traballadora caeu, refire sobre as 9 da noite, nas escaleiras do tanatorio, que se lastimou nunha rodilla e nun ombro. Eso non o pon ninguén en dúbida, ninguén. Non lle deron baixa, é dicir, foi ao médico o día seguinte, o 25 foi ao médico e non lle deron baixa, simplemente lle recomendaron repouso por 3 días e continuou o 29 de abril, incorporouse ao seu traballo sin máis problemas. Vale? Bien. A continuación, o 10 de maio, aí tendes o parte de baixa, 16 días despois desa caída presentou un parte de baixa por unha intervención cirúrxica. Vale? Non pasa nada, é dicir, íbase a operar, presentou parte de baixa e seguiu de baixa. Bien. Non hai máis problemas. En 2018, a finais dese mismo ano, o EBI, o Equipo de Valoración de Incapacidades, que por eso, é dicir, non é o que digamos nós, é como dicía Pepe, o que din, en teoría, os que saben. O Equipo de Valoración das Incapacidades da Seguridade Social, o 10 de decembro de 2018, emitiu un dictame no que di textualmente que, a la vista de la documentación presentada, el EBI propone que la baja médica del 10 del 5 del 2018 sea considerada derivada de enfermedad común, puesto que no se constata la relación directa de su patología con su trabajo habitual, realizado por cuenta ajena. ¿Ven? ¿Vale? É unha valoración do EBI. Esa mesma valoración ratifica o INS o 14 de decembro de 2018 e di que considera que o proceso de incapacidade temporal é derivado dunha enfermidade común. Bueno, cousa do INS. Lógicamente, eu faría o mesmo, seguramente. A traballadora presentou un recurso o 22 de xaneiro de 2019 para que lle recoñeceran como accidente laboral en vez de enfermedade común. Non pasa nada, sin máis. Vale. Despois hai distintos documentos no expediente donde, por exemplo, pois está que estivo de baixa de incapacidade todo un ano, que o INS o que fixo foi concederlle a prórroga por outros 6 meses, e a partir deses 6 meses xa non pagaba o Concello o que sería a prestación de incapacidade, pasou a pagarla a mutua. Posteriormente pasaron eses 180 días e, outra vez, o Instituto Nacional da Seguridade Social o que fixo foi volver a prorrogar
esa incapacidade temporal e a iniciar o expediente de proposta de incapacidade permanente. Entendo eu que sería porque vían que non melloraba, que levaba ano e medio de baixa e que non melloraba. Entonces, o lóxico nestas situacións, entendo eu, que non son especialista na materia, que se non hai melloría, que se faga unha proposta de incapacidade permanente. Hasta aí, seguimos ben. 22 de decembro do ano 2019. Bien. Un mes despois, menos dun mes despois, sae o recoñecemento da incapacidade permanente, vale? 12 de novembro de 2019, por enfermidade común, que é o que viña dicindo o EBI máis o INS. Respecto desas insinuacións, vamos a deixalo aí, de que perde capacidade o Concello, nas baixas, como penso que casi todas as administracións públicas neste momento, penso, non estou segura, cubre, é dicir, se ti non cobras os 3 primeiros días e a partir do día 3 ao día 21 che pagan o 75% e a partir do día 21 che pagan o 65% da túa base de cotización, o Concello que fixo, e o que fai con todos, non é especial tampouco esta traballadora, é complementar esa prestación para que figure na base de cotización o 100% da axuda. Digo, perdón, o 100%, sí, vale. E, se vedes, aí, é dicir, non só o 100% ahora, senón que foi donde miramos o que vos dicía antes, que pode ser o que vos non teñades, pero este papel estaba na documentación, Tivo outras baixas no ano 2013, no ano 2011, no ano 2012 e no ano 2009. Vale? Tampouco pasa nada, é dicir, sin máis. O que vos dicía, despois, pois, a responsable de recursos humanos pasounos aí, pois, esa relación de baixas, e aquí a donde vou eu, é dicir, por eso tamén me extrañou un pouco que o PP participase, pero bueno, os que estaban antes non son desos de agora, pero bueno, é dicir, xa en anos anteriores, no ano 2012, esta traballadora solicitou, por un lado, que se lle ampliase en capacidade laboral, ou transitoria, que se lle ampliase uns días, e ganou ese recurso, pero tamén solicitou en 2012 que se lle recoñecese como accidente de traballo por algo que lle pasou no 2009 e non o ganou. É dicir, e non pasou nada tampouco. É dicir, é que eso é facer donde non hai. Bien. Tamén se lê na moción que é o Concello, ou se insinúa, o que demanda a traballadora. Non, señores. O Concello non demanda a traballadora. Hai dúas demandas ahora mismo interpostas pola traballadora. Unha que interpuxo o 22 de xaneiro de 2019, que é da que estamos falando, que quere que se lle recoñeza a incapacidade laboral transitoria como accidente de traballo, que é a que está recurrida do 14-15 de xullo deste ano, non sei exactamente o día, e despois hai unha segunda demanda que puxo en febreiro, o 25 de febreiro, no que quere que esa incapacidade permanente sexa derivada de accidente de traballo, non de enfermidade común, que está no seu dereito, volvo a insistir. Perdón. Vale. E volvo a insistir, toda esta documentación está no expediente, nos mesmos informes que tendes vos. Eu non saquei nada de ningún lado máis. Os motivos no escrito que presentastes, preguntábase cales eran os motivos de por que se presentou o recurso. Vale. Así, a grandes rasgos, que o que aparecía no primeiro informe, naquel de setembro, dicía que eran 3. Por un lado, que o equipo de valoracións de incapacidades pois era o que dicía que consideraba que esa baixa médica non tiña relación con accidente de traballo, senón que se debía a patoloxía que viña sufrindo desde antes. É unha valoración de profesionais, entendemos que sempre os políticos nos basamos nos técnicos, pero aquí non nos interesan os técnicos, vale. E segundo, que o Concello suplementou o 100% a base reguladora, que non altera para nada as prestacións, e terceiro, o tema de que falamos de que se pode abrir unha vía de reclamación judicial, ben unha indemnización ou ben a través do recargo das prestacións, que é o que temos aí. E a mí sí que me gustaría que quedase claro, porque o equipo xurídico non defende a David Castro, perdona, Triqui, o equipo xurídico defende o Concello de Ribadumia,
Vale, e o equipo xurídico non lle paga David Castro, o equipo xurídico pagalle o Concello de Ribadumia. Vale, defende os intereses do equipo do Concello de Ribadumia. Como dixen, defende os intereses do Concello de Ribadumia, vale, non de David Castro. Que é o que ti pretendes facer ver? Porque, bueno, xa se chevou o plumero xe bastante co tema dos cubrecontenedores. É dicir, David Castro resulta, ai, que mala suerte que foi a empresa, me cago en... Sigo. Vamos con de hoxe, senón... Sigo. Entonces, as consecuencias que falábamos de non recurrir a sentencia, porque se non a recurrimos e dentro de 6 meses ou 3, ou non sei como vai a xusticia, resulta que hai unha sentencia donde di que o Concello lle ten que pagar a esta traballadora un 50% máis das súas prestacións e que ademais lle temos que dar unha indemnización de 100.000 euros, que se a merece, haberá que darlle, lógicamente, non a vamos valorar nós, vai a valorar un equipo profesional, entendo eu, a que se podía montar. Te estou viendo David Castro que non recurriu no seu momento e resulta que agora o Concello ten que pagar e non sei que. Ese é Enrique Ubiña, vale? Se o faz porque o faz e se non o faz porque non o faz. Entonces, as consecuencias, repito, poden ser dúas, que por cierto, alguén dixo que como era? Non, na moción pon que non tivo ningunha consecuencia ahora mismo para ningunha repercusión, pon. Cabe sinalar e remarcar que a sentenza non tivo ningunha repercusión para o Concello, nin económica nin de ningún outro tipo. Mentira. De entrada xa hai 900 euros que vale este pleno. De entrada. Está claro. Vou pola dobre vía de reclamación. Por un lado, pode reclamar un recargo das prestacións da Seguridade Social entre un 30 e un 50%, dependendo de a gravidade das lesións e dependendo de si son maiores ou menores. E, ademais, legalmente, este incremento, este recargo, non se pode meter en ningún seguro, nin no seguro de accidentes que temos, nin no seguro de responsabilidade civil, nin en ningún outro seguro, porque impide a lei. E despois hai unha posible reclamación que non quere dicir que a traballadora o vai a facer, pero nos temos que velar polos intereses do Concello, entre eles da traballadora, pero primeiro os do Concello. E entonces unha reclamación por responsabilidade civil, que aí sí poderían entrar as aseguradoras hasta un límite, e esa indemnización que non vamos a valorar nós, que a valorará que na teña que valorar. E se hai que pagar, se paga. Vale? As dúas son compatibles, podería reclamar as dúas. E hai unha cousa que nos ten que quedar clara, e os que irades velo, védelo, e os que non. Hai un caso moi reciente aquí ao lado, o Utillero do Arosa. O Utillero do Arosa é un empregado do Arosa. Estaba nunha instalación municipal que utiliza o Arosa, sí, municipal, sin arnés, subido a la arriba, sin arnés, neglixencia. Acaba de ser a sentencia. Quen ten que pagar? O Concello, o o rollo deportivo que teñen, e as aseguradoras se coincide, se lles toca. Pero o Concello ten que pagar 185.000 euros. Por negligencia. Por negligencia do traballador. Sí, pero de outra empresa, ni siquiera a túa. Porque se é por un traballador municipal, vale. O sea, que non vale escudarse en que o Concello non paga, o Concello. A empresa paga sempre. E neste caso temos o exemplo aí ao lado. E de hai 2 días, non hai máis. Vale. Entonces, esas son as repercusións que pode ter non presentar este recurso. Se presentamos o recurso en prazo, foi o último día que se presentou, é por eso que vos acabo de dicir. É dicir, se o presentamos, porque o presentamos, se non o presentáramos, se ao final tiveramos unha indemnización pois a que corresponda, pois tamén se diría non está cumplindo co seu labor de alcalde e tal. A min gustaríame que me dixerades unha sola cousa na que este equipo de goberno e o alcalde, a cabeza, incumpliu a legalidade ou incumpliu o ordenamento xurídico neste procedimento. Un solo un, ni uno. Entonces, os circos están moi ben, pero pouco están. Non para facer política dun tema que non debe ser. As cuestións xurídicas, eu entendo que despois volas explicarán,
a Mutua sí que presentou recurso. Non é que a presentara fora de prazo, porque a presentou despois que nós. É que o festivo local, non recordo se de Pontevedra, se Vila García, que foi o día do Carme, permitiulle ir un día máis que a nós. E nós tivemos que presentar o día 15 porque aquí non era festivo 16 de xullo. Pero bueno, non é certo que a Mutua non presentara recurso. E máis, Enrique quedase no titular que efectivamente dá lugar a confusión. Pero se ti lees o corpo da reclamación, recurso, chámalle X, é dicir, non está de acordo coa sentencia e recurriu. E recurriu baseándose en que o EBI, o Equipo de Valoración de Incapacidades, di que é unha enfermidade común. Pero non recurrido. O recurso hai que ir a lei, presentarse e pagar Enrique, o Concello. Claro, pero se suma do Concello non paga. Parvos tampouco son, Enrique? Se poden sumarse do Concello e non pagar, no, claro. O recurso non é recurrido. Vale, mira, entonces, eu só quería deixar claras esas cousas, é dicir, unha, a información que eu acabo de dar é a mesma información que tendes vos, ni máis ni menos. Tivestes acceso, se quixestes, a toda a información. Incluso, volvo a repetir, os posits da responsable de recursos humanos que estaban no expediente. Non se quitou ni siquiera un posit. Despois, respecto do que dixestes así en general, é dicir, tampouco me quero meter moito en cuestións políticas, porque como vos digo, eu entendo que esta é unha cuestión que ni siquiera se debería tratar aquí, porque si tanto interés tiñamos en tratar este tema, dentro de 13 días temos un pleno ordinario. Aquí, sempre que se presentaron mocións, se non me equivoco, mellor escapouseme algunha, pero creo que no. Todas as mocións que se presentaron, todas se levaron a pleno. Todas. Excepto unha. Non, minto. Sí que se levou. Pero o señor Enrique non deixou que se tratara. Que é a moción que presentou o PSOE pola sanidade. É dicir, tanto interés en defender os intereses dos veciños de Ribadumia e por unha simple firma, por non utilizar outra palabra, non deixou debatir en pleno unha cuestión que lle afectaba a todos os veciños de Ribadumia. Ese Enrique Ubiña. Entonces, tiñamos un pleno dentro de 13 días, que lóxicamente se podería tratar este tema sin ningún problema. É dicir, tampouco hai máis cuestións. Encántame cando Enrique fala de se temos que contratar a estes abogados ou a outros, se temos que facer, que por cierto son os mismos, o mismo bufete que estivo a legislatura pasada. Non tiveches ningún problema ni ninguna queixa, que eu saiba, porque eu sigo insistindo no mesmo. É dicir, é o bufete que defende o Concello de Ribadumia, non nin o equipo de goberno, non nin o alcalde, o Concello de Ribadumia. E está o defendendo ahora como defendeu dos anos 2015 ao ano 2019. Que podemos discutir si concurso, si non. A ver, hai unha cousa que, é dicir, en temas, determinados temas moi sensibles para o Concello, lógicamente tes que ter confianza e saber que tes unhas personas que che poden responder. O de abrir un concurso nunha asesoría xurídica, home, vale, bien, pero bueno, yo non lo veo, pero bueno, tampouco pasa nada. Entonces, nesta moción non se fala nada do bufete. O bufete fixo os informes que se vos pasaron. Xa vedes que non temos nada que ocultar. Un informe o 14 de setembro e outro este mes. Non hai ningún problema. Estamos co tema de que están a servicio do alcalde de Independientes, vale. Eu creo recordar que non sei se foi no pleno pasado ou no anterior, aquí se aprobaron unhas facturas de dúas empresas que son de dubidosa contratación por parte do ex concelleiro de obras. É dicir, que dividiu a factura, dividiu o presupuesto hasta en 2.500, estou falando eu. 2.500, Enrique, queres que che demostre que as obras se fixeron todas no mesmo sitio? Sí, demostrocho, non teño ningún problema. Entonces, ti, precisamente, pois igual non eres quen ten que dar leccións aos demais. O das competencias, xa vos lo acabo de dicir, é dicir, pareceme, a ver, a mí pareceme ben, é dicir, que o PSOE, lógicamente, apoie a convocatoria do pleno extraordinario. Lógicamente, sin o seu voto non se podería ter celebrado este pleno extraordinario. Sorpréndeme cando dicir, tiña aquel cabreo que tiña polo tema da moción de sanidade, pero bueno, vese que Pepe é boa persona porque non ten
ese resentimento de como non me fase non che fago, pero bueno, pareceme moi ben. Ahora, o que dis de que tes dúbidas de que sí, de que non, de que si está en xuicios e tal, a ver, é dicir, era ao final o que falábamos, é dicir, isto é algo que non tiñamos que falar aquí. A ver, en principio é algo que está no xulgado, van ser os xulgados os que decidan, sin máis, é dicir, é que non vai haber máis, tampouco máis historias. Entonces, a ver, sin máis, e eu volvo a insistir no de sempre, é dicir, a información téndela, podemos retrasarnos, eu non digo que non, a xente ten que saber que é dicir, neste concello o personal é o que é, e se todos os días estamos pedindo e amenazando e incluso como presionando, porque se non vou valedor, porque se non vou a prensa, é dicir, os traballadores do concello fan o seu traballo o mellor que poden. Aquí, en ningún caso, se lles di que non se entregue documentación. Ahora, hai que dar tempo. É dicir, o que non podemos vir é un viernes a pedir acceso ao registro e o viernes seguinte a dicir, ai, que non me lo dan. Vamos a ver. Claro. No, non é claro. Ti eres o primeiro que cando foi a moción de sanidade solicitaches que se pedisen informes á Dirección Xeral de non sei que, ao Ministerio, para ver si Pepe tiña razón ou non. Pois os demais teñen dereito a facer o mismo. Vale? É dicir, ti pedes informe ao registro. Ala, aí hai datos de emerxencia social. Sei o que hai, e sei os meus dereitos. Non creo que saibas o que hai porque en 4 anos non foches nunca. Pero bueno, vamos a deixar. Si, pasaches por ali, eso sí, todos os días. Eso sí. Ahora, mirar o registro no. No, Enrique, no. Que nos coñecemos, que estivemos 4 anos codo con codo. Codo con codo. E non só eu, é dicir, os veciños de Ribadomia, a mala suerte que tes é que aquí todos nos coñecemos. Afortunadamente. E os veciños de Ribadomia, a culpa de que esteas aí non é de David Castro. 4 anos como concelleiro de obras e de servicios sociais, e non sequera conservaste os votos que tiñas. Perdeches votos. Algo farías mal, Enrique. Sí. Non ten a culpa de David Castro. Pero bueno, vale. Estamos a falar de eleccións hoxe. No, pero igual o día ven un pouco quente, pero bueno, porque non só che tiraron das orellas na prensa, pero bueno, volvemos ao mesmo. Tema, a información tendes a mesma que teño eu, a presentación que acabo de facer é coa mesma información, exactamente a mesma que tendes vos, non hai persecución a ninguén, non hai persecución. Hai que defender os intereses do Concello de Ribadumia. E o Concello de Ribadumia son 5.100 e pico, non sei ora o pico, de personas que pagan os seus impuestos e hai que defender os intereses xerais. E se dentro deso podemos conxugar as reclamacións dos traballadores, me parece moi ben. Pero, neste caso, pois, permitídenos que exerzamos o noso dereito. Vale? Nada máis. Gracias, Pilar. Por alusións, eu se podemos contestar esta fila de cousas que acabo de dicir. Eu contesto que vos dixestes, nada máis. No, bueno, nada máis. Ten a palabra Paco, o abogado asesor jurídico, para que nos aclare as cuestións ou as dudas que puderon haber presentado os distintos portavoces dos grupos políticos. Se nos deixas o sitio, Pilar, un momentillo para que Paco, faga a súa exposición, e despois, ao terminar a exposición de Paco, pois... Lo que exquisito es esto. Séntate aquí, Paco. Que a los serves fora... No, casi esa. Séntate. Ven para aquí. No, porque si o movo, despois non o pillo, No, que se sente máis hacia ali. No, pero o micro. Non che sei. Nesa silla. Séntate naquela silla, Paco, perdón. Sí, para que se escoite. Tira iso para lá. Boas noites, antes de nada. Boas noites. Vamos a ver. Esta é unha cousa complicada porque
como xa se dixo, isto está suyúdice, vale? E en todos os pleitos hai dúas partes e cada unha das partes cree que ten razón, vale? Bien, entonces pois mentras non se resolva por unha sentencia judicial firme, pois nadie ten razón. Que ocurre? Que o Concello como corporación, como persona xurídica, entre comillas, que é, pois é un suxeto de dereitos e obligacións. E como é un suxeto de dereitos e obligacións, pois ten que defenderse como calquer outro. Entonces, si considera que pois hai, é dicir, en primer lugar, si é demandado ten que defenderse, e ten que defenderse polo feito de ser unha corporación pública, non de maneira arbitraria, sino con imparcialidade e sometido ao imperio da lei e ao dereito. É dicir, dito de outra maneira, non pode nin debe mentir, vale? Ahora, si pode interpretar os feitos de acordo á información que ten. Entonces, os feitos non vou incidir en eles, estuveron moi claros aquí, moi ben expostos, e entonces, bueno, pois hai antecedentes que invitan a pensar que non foi un accidente, que foi que é un arrastre de unha enfermedade que viña padecendo pois este individuo, non? E logo hai pois uns fundamentos xurídicos, e os fundamentos xurídicos establecidos polo Tribunal Supremo, como non pode ser de outra maneira, é que sempre en estes asuntos lle dou validez aos informes do EBI por ser unha persona imparcial e técnica. Bien, entonces trata o Concello desde este punto de vista de perxudicar a nadie? No, o que trata é de defenderse, porque dentro dos límites que a lei lle marca, pois obviamente inmediatamente se reconoce que a baixa esa deriva de un accidente, pois inmediatamente ten unha responsabilidade quasi objetiva, quasi como objetiva, ¿no? Vale, entonces, que quere dicir isto? Que está obligado a demostrar que non incumple, vale? Co problemático que é iso. Bien, entonces, de aí derivan pois unhas indemnizacións moi importantes, porque son o recargo de prestación son desde o 30 ao 50% durante toda a vida de ese traballador, o cual pois ojalá pois dure 90 anos, pero se son 90 anos, pois son 30 ou 40 anos que ten que pagar o Concello, así de claro. E en paralelo, pois unhas secuelas derivadas dese accidente, pois que son indemnizables. Entonces, como desde o punto de vista jurídico dos feitos e dos fundamentos de dereitos, pois nós entendemos que asiste a razón ao Concello, pois eso é os informes que se fixeron. Hai dous pleitos. Hai un pleito para pedir o reconocimiento como accidente laboral, e despois hai outro que está suspendido agora sine die, porque ten relación co anterior, vale? Que o señor este, vale? Ou señora, pois tiña a obligación de facelo, porque senón perdía a acción, vale? Non é porque como perdía a acción, pois obviamente ejercitou por si lle dan a razón no primeiro.
con o cual cada un está defendendo os seus intereses e pois salvo o mellor criterio de todos ustedes, do alcalde e os concejales, que tendes que ter presente que sodes defensores da legalidade. Entonces estades sometidos á lei e ao dereito. E o vosso traballo é defender tamén os intereses do Concello. Non o perdamos nunca de vista. E os intereses colectivos pois sempre teñen un valor superior a un interés individual. Non é máis, eu creo que non podo dicir nada máis, porque está todo perfectamente exposto nas intervencións que houve e creo que non hai nada máis que aclarar, está todo máis ou menos super claro. Gracias, Paco. Alcalde, poderia facer unha pregunta a Paco? Sí. Hola, Paco, mira, eu teño unha dúda que no que falaba ao principio da miña intervención, ao principio non, pola mitad, de si no caso de que o Concello, que non sei se o Concello ten constancia todavía ou non de haber incumplido algo na súa responsabilidade de vixiar pola seguridade laboral, en caso de que se houbera incumplido algo, que eu non sei o que pode ser, si entonces sí que tería que, en caso de que se recoñecera a contingencia por accidente, tería entonces ao mellor o Concello que abonar ou pagar unha sanción, non sei cal das dúas opcións sería, supoño que as dúas, porque se decimos que son compatibles, seguramente a traballadora poida reclamar as dúas. No caso de ser así, sí que tería o Concello que pagar, e que me imagino que ao mellor por aí é por onde van os tiros de todo isto. Eu non sei se o Concello, que iso non ten que responder Paco, teria que responder o equipo de goberno, se pode ou se quere, se o Concello ten constancia de ter ou non cubertas as responsabilidades en ese sentido. Eu non sei. Polo que se desprende dos informes do abogado, parece que sí que sería unha opción, que se o Concello non cumplise con eso, pois que de declararse por accidente esta contingencia sí que sería motivo de que o Concello tuviese que pagar. Nese caso, é como decía Pilar antes, é como creo que pensamos todos, se o Concello ten que pagar, non lle queda outra. Eso que non vai a decidir vai a ser un xuez. Por eso de aí ven a nosa prudencia a hora de absternos en esta moción, porque eu non podo pretender que se retire un recurso, unha acción legal, se non estou seguro de que ao mellor nos ven de volta. Eu, por eso digo, corresponderá ao equipo de goberno responder esa pregunta, pero en principio sería así. Despois tiña tamén outra dúda. Che contesto isto, si che parece. Sí, claro, contesto. Vamos a ver, o Concello pode ter a bondad, vale, de retirarle os seus medios de defensa, porque é de darlle un privilexio a este individuo, vale, a costa dos intereses do Concello. Vale? Eso é exactamente o que significa retirar o recurso. Sí, vale? Significa que vai a ganar o Concello? Non o sabemos, porque estas historias non son historias de resultado. Na cabeza dos xueces do Tribunal Superior de Justicia de Galicia non están ali. Vale? Ahora, o Concello sempre se moveu dentro da legalidade. O que sería bastante sorprendente sería eso, que retirarse o recurso, que retirase os seus medios de defensa para beneficiar entre comillas, porque tampouco non sabemos se eso son hipótesis, vale? E como son hipótesis, pois non sabemos a certeza de todo isto. O que si está claro é unha cousa, que tamén pode facer invitar a reflexionar. Este individuo, pois durante o tempo da súa invalidez e pois non tuvo ninguna pérdida de salarios,
nin tampouco tuvo pérdidas en canto a cotización á Seguridade Social, que é que lle garantiza pois o porcentaje que lle corresponda da base imponible no momento que se retire, da súa pensión de jubilación. Entonces, ten algún beneficio para que polo cambio que solicita? De entrada non, porque como hai moita proximidade entre a edade de jubilación e a edade de IP, vale? Que pode ser unha das razóns pola cual o INS nin siquiera recorreu, vale? Por qué? Porque o INS prácticamente non ten interés e entonces pois ten outras cousas que facer, porque desgraciadamente hai máis traballo que funcionarios, vale? E ao fin e ao cabo pois os abogados do Estado que traballan para a Seguridade Social pois están sobrepasados. Entonces, si ven que para os seus intereses da súa corporación pois prácticamente non teñen nada porque hai 5 días de 10 días de un paso a outro, pois ahora para o Concello en hipótesis pode ser importante, pois claro que pode ser moi importante porque está xogando moitos cartos. Significa que os ten que pagar? Non, porque en primeiro lugar ela ten que recurrir e teñen que dar, ela ou el ten que recurrir e teñen que dar a razón, vale? Pero en hipótesis surgen riscos. Sí. E outra pregunta, Pepe. Sí, no, para terminar, sí, eso queda bastante claro. Aquí eu entendo, aquí o informe di no segundo punto dos motivos que o cambio de contingencia que pretende a demandante habida conta de que o Concello durante todo o período da incapacidade temporal lle estuvo suplementando o 100% da base reguladora, como se demostrou aí nos documentos e como sabemos todos, según eso non se altera a prestación que recibeu nin a base para a súa jubilación, pero despois dice que efectivamente de darse o caso de que se lle recoñeza por accidente sí que se vai a ver afectada ou pues, se lle recoñecen eso pois eso o recargo das prestacións. Entonces, eu entendo que aquí hai unha contradición. Non é contradición. Bueno, contradición, quero decir, si de darse o caso de vamos a ver, a IP cesa no momento en que pasa a jubilación. Sí, claro. ¿Vale? Entonces, si se cumple a edade de jubilación, automáticamente non estás en IP, vale? En capacidade permanente, estás en jubilación, con o cual non hai perxuicio. O único perxuicio que poidera haber, que non hai porque o Concello suplementou, é de cobrar o 75% durante a incapacidade temporal e máis a IP, a cobrar o 100% da base. Pero como eso está sempre suplementado, risco non hai. Por eso vos dixen antes que invita a reflexionar cales son os objetivos, non? Non, o que está claro é que o Concello aportou as cantidades que tiña que aportar no momento que as tiña que aportar, eso está claro. Agora, depende de si isto se acaba convertindo nun accidente ou non. Aí depende o tema. Entonces, por eso, eu creo que aquí o foco da cuestión sería en saber se o Concello, que eso non vai responder Paco, sen saber se o Concello ten ou non claro se se cumpriron todas as normas en seguridade laboral. Mais que eso, eu creo que non teño nada que dicir, e como decía este home, que ao que llegar coas explicacións, haberá que esperar a que se resolva o xuicio, e de aí sí que os políticos poderemos emitir un posicionamento, un xuicio político. Mais que eso eu non podo decir. Pero aquí dice que se pode derivar no caso de Gracias, Pepe. Ten a palabra Martín e despois tes a palabra Enrique, tes a palabra Martín para aclarar as posibles cuestións técnicas, jurídicas. Xusto, non, gracias a Paco por vir, por intervir, que de feito pois foi de moita axuda. Ten unha explicación con base xurídica como neste caso, pois sempre nos ven ben. Eu quixen, desde o principio xo dixen, quixen escoitar a versión do Concello. Nos firmamos xunto con Somos a moción que somos
presentaba e pedíamos o acordo este que reflexa a moción, pero, sin embargo, queríamos escoitar a versión do Concello. Nós traíamos unha serie de dudas sobre o tema. Queríamos saber si o Concello conta con un seguro de responsabilidade civil que lle cubra ante todo este tipo de contingencias, que se unha señora que está limpando debe ir con un calzado especial, si ven con uns zapatos de agulla e cae, si é unha negligencia da señora, e aí o Concello non ten máis remedio que soportar unha indemnización futura por un feito que lle é alleo. Posiblemente aquí estamos tratando como unha negligencia laboral. É un exemplo torpe que se me ocurre así ahora mismo, pero que creo que é bastante clarificador do que estamos falando. Entonces a nos o que nos entraba a dúda era por que o Concello ten que presentar o recurso. Existen motivos fundados para que o Concello teña que presentar o recurso, ou isto é un capricho de alguén? Nos queríamos aclaralo. Non é unha pregunta, Paco, simplemente estou expoñendo. No, pero eu creo que esas cuestións, Martín, precisamente son para aclarar. Sí, pero quedounos máis ou menos claro polo que nos explicaba Paco fai un momento. Eu que teña dudas os distintos portavoces, non me preocupa. A mí non me preocupa que os veciños non teñan dudas. Se quere aclararlo e abundar sobre o tema e deixarnos a cousa máis despexada, pois encantado. Estamos falando en términos de hipótesis, non? Por que? Porque esas dúas vías non se dan. Por que non se dan? Porque a condición necesaria para que se abran é precisamente a declaración de accidente laboral, ¿no? En ese momento xurden estas dúas hipótesis. Unha que son as secuelas é asegurable, e a outra que é o recargo de prestacións entre o 30 e o 50 non é asegurable, ¿vale? Non é asegurable porque é unha sanción para aplicarlle aos empresarios, ¿no?, que teñan medidas de seguridade e higiene no traballo, ¿no? Este é o que hai. Entonces, claro, a nosa dúda foi desde o principio. Eu recordo haberlo comentado con Enrique cando empezamos a falar sobre o tema, que eu tiña dúdas por eso. Eu quería saber se o Concello non ten un seguro de responsabilidade civil que lle cubra todo este tipo de eventos, de eventualidades, de desgracias, de accidentes, que salven o Concello de ter que afrontar uns gastos futuros, como pode ser neste caso, que acaba de decirnos tanto Pilar cando interveu, como ahora Paco cando interveu. Entonces, ese tipo de cuestións fan pensar que o Concello está pillado, o Concello ou calquer empleador neste país, está pillado un pouco das mans de que calquer traballador poida ter un accidente no desempeño da súa función, e o empresario, neste caso o Concello, que é un ente público, este obligado a sufragar unha serie de gastos paralelos ao que é a vida normal, e que se poden prolongar no tempo, como acaba de explicar Paco, como nos acaba de deixar claro ahora mismo. Escoitada toda esta parte da que nós non tiñamos información, a pesar de que temos acceso a toda a información, como decía Pilar, pues hai certos matices que desconocíamos. A min chocábame demasiado de por que o Concello tiña que recurrir a narices. Claro, pero era unha cuestión que non entendía. Por que? Se o Concello pode simplemente allanarse, isto toma o seu cauce. Había un fallo donde decía que esta señora tiña rotos os tendóns e parecía que estaba demostrado. A nos sorprendíanos bastante, sobre todo naquel pleno do mes de setembro, o 3 de setembro, donde o alcalde tampouco non dou unha explicación clara. Podíanos ter emplazado, oye, no próximo pleno vou a traer para conocimiento de todos un informe detallando o que pasou, e vou a facer partícipes de por que temos que recurrir, e todo isto, hubiéramos evitado este pleno, este gasto. A min o pleno encántame vir, o que non me encanta é que se alporicen as partes como se alporizan, que parece que estamos aquí a matarnos uns aos outros, cando aquí o único que pretendemos é aclarar as cousas. E para min eu creo que Ramiro comparte conmigo a oposición, faime así se é verdad, queda bastante claro. Temos non un cambio rotundo de opinión, pero temos ahora mismo certas dúbidas de que debamos votar a favor da moción que propuxemos xunto con Enrique, e posiblemente nos abstendremos si Ramiro dá ok.
Parece ser que sí. Solamente che quería facer unha matización, non? Mira, tú falabas de os empresarios, pois a lei quere que non todo sea asegurable, vale? Precisamente para que se cumpla a lei de seguridade e higiene no traballo, non? Porque entonces o seguro non é máis que desplazar o risco, vale? Eu pois teño un riesgo polo feito de contratar, aseguro, entonces xa non teño ningún risco. Entonces pois as obligacións que poida ter de seguridade e higiene no traballo, pois igual non me resulta económico vigilalas, non? Por eso a lei non quere que o recargo ese do 30 ou 50% quere que o pague o empresario para que vixíe a implantación dos EPIs. Non é máis que isto. Gracias, Martín. Enrique, ¿alguna aclaración, observación? Bueno, sí, primeramente, Paco, si en algún momento fue una observación que, yo, pues, me siento sorprendido de lo que tiene que hacer un trabajo político. Tranquilo. Y pues tenemos apreciaciones personales que son las que son. Mira, por aclarar unha cuestión, parece que son o único que falou con outra parte. O inicio dese proceso foi derivado porque precisamente, porque entre se estuvo de baixo cobrou o 100% que tiña que cobrar, por como cotizou esa persona durante toda a súa vida, se lle recoñece que ao mellor esa persona está equivocada, pero bueno, o abogado entendelo así, se lle recoñece que houve un accidente e non unha baixa por enfermidade, pois tería dereito, se depois se recoñecera tamén na baixa permanente, tería dereito a unha revisión sobre a pensión que está cobrando ahora, que non vos podo decir as cifras, pero que poderían afectarlle pois nunha subida do mellor dun 20% sobre o que está cobrando ahora mismo. Non podo decir a cifra, non? Pero bueno, é unha cantidad que porque esa pensión é bastante importante. E ese foi o motivo que logo esa persona, según esa parte expón, a presentar ese recurso. Por ese motivo, eu expoño moito que, claro, o Concello estará defendendo os seus dereitos e eu non o discuto. Pero, paralelamente, está se xogando con a pensión dunha persona. E eu vou a unha cousa. E aquí xa creo que xa pouco me podes aclarar a ti, pero eu se cumplo a lei estou tranquilo. Dicía antes, unha persona pasa por aí andando, caille mal este Concello, mañan presente unha denuncia porque di que tropezou, pero eu estou tranquilo porque eu cumplo a lei. Se teño dudas de que cumplín a lei, que era o que estaba preguntando antes Pepe e nadie respondeu, era vos sabelo. Se nós non sabemos se esa persona tuvo un accidente ou non tuvo un accidente, é importante sabelo. Eso cambia moitas cousas nesta mesa e moito discurso, pero bueno, é importante porque se estamos a salvo non temos que estar preocupados porque nos presente primeiro, porque dixaches ti, estos son hipótesis, esa persona denunciará ou non, presentará ou non presentará. Despois, hai unha parte que está coberta, se supón que por seguros, e hai outra parte que non, pero para saber que facer ese proceso que non sabemos se esa persona o vai a facer, eu descoñezo, e que en calquera caso o seu dereito ou non o terá, e despois que se o Concello está seguro de que cumple coa lei, non ten necesidade de estar isto é unha opinión pues, que tiene que dar como concelleiro, necesidade de estar investindo cartos previsoramente por algo que non sabemos nin se vai a pasar, Vamos a ver, a eso se te respondeu Pilar. Sí. Vale. Dixoche con un exemplo que ocurre todos os días na vida cotidiana das empresas e dos empresarios, non? Pois lle aplicaron o recargo de prestacións a un individuo que non utilizou, non por falta de EPIs, que non os utilizou e sofreu, vale, claro, pero bueno, aí eles saberán. A cuestión é o Concello ten un plan de seguridade de salud para as limpiadoras e tal. Imagino que sí. Parte da base que se cumpla a lei. Vale, pero non pode contratar a unha persona por cada empleado para que o vigile. Non, por supuesto, pero bueno, eu parto da base que entonces esa é a resposta.
Bueno, a miña resposta é sí, sí. O parte da base do Concello cumpre a lei e se nos dice que hai dúdas a ese respecto, isto é outra cosa. Dicío Martín e David, e dicío Martín con toda a razón, isto non había que hacerlo aquí. Sí, pero esta é responsabilidade túa de precisamente vir aquí, é dicir, eu non quero intervir porque quero intervir ao final. Vale. Perdona Paco, por si tes algunha aclaración. Gracias Paco, gracias. Pilar, vamos a ver, precisamente eu quero esperar ao final para intervir, porque poden haber cortado, pois digamos, as vosas se me deixas que acabe a exposición xa está. Tampouco me vou a dar moitísimas. A ver, dixémoslo varias veces en público e como teníamos que dicir, a ver, as explicacións que nos buscábamos eran aclaracións que por ignorancia ou por non velo claro non tiñamos, e eu, pois, viña aquí con consultoría de documentación e tamén me gustaría. Esta vez, en este caso, non puse en duda que se me dera toda a documentación, de feito din por feito que sí, outras veces pode ser que non, esta vez sí, tamén as paredes, tiros contra buco, a poder ser, señalando ben. Con respecto a isto non había por que terlo aquí, en comisión informativa podíase solucionar perfectamente, dixémolo, podíase solucionar con a xunta de voceiros, non pasaba nada, nos pedimos o pleno porque é un mecanismo que temos formal. Efectivamente, a lei dice cales son as cousas que son susceptibles de pleno ou non. Se vas por a lei, Pili, o 90% das cousas non terían que vir a pleno. Por eso che digo. Non, sí, é verdad. Pero por eso che estou dicindo que nos non ocultamos ni nos deixamos de ser transparentes. O pleno. Si non viría a pleno, punto. Claro. En mi año pasa, se entráramos nesa pelea íbamos ter unha pelea moi larga. Eu entendo que estas cousas que asumimos todos e xa está. Sin problema. Tamén se había que corregir a proposta do pleno, corregíase, non pasa nada. Ben, bueno, xa explicamos antes o tema desta traballadora e eu sigo partindo da base de antes. Por cierto, o que decide a orden do día en todos os plenos, salvo nos que se pida de maneira extraordinaria como este, é o alcalde. Eu e calquera outro concelleiro podemos ter opinión sobre unha moción, sobre 2, sobre 3, pero quen decide en último é o alcalde. Os demais podemos opinar. E o mesmo pasa coas comisións. Eu nunca se me ocurriría, e pasou na legislatura pasada e nesta, se a oposición presenta unha moción, non facer comisión informativa solo porque xa sei o que vou a votar ou solo porque xa o teño claro. A comisión informativa debese facer non se fixo. Bueno, que de Dolores pode ser máis ou menos certo, pero se é certo que documentación, a parte da moción, documentación había. O que di a secretaria municipal. Últimamente te estás luciendo, tío. Non, Pili, acabas de dicilo. Pero espera que acabe. Estou dicindo que a explicación que dou é correcta, salvo nunha cousa. A parte da moción, había aí unha pila de documentación que os concelleiros hai que darlle a oportunidade que a consulten nunha comisión informativa e pregunten sobre ela. A mesma que viñeches 2 veces ti a ver aquí ao Concello? Sí, pero eso... Vale, pero que conste. Eso non lle quita os dereitos ás persoas que non firmaron a moción. As persoas que non firmaron poden opinar eso. Ti xustamente non. Eu teño que opinar. Ti xustamente non. Eu opino sobre a democracia para todos, non só para mí. Eso da democracia. Unha cousa que me gustaría pedirvos é, se non tendes un bo día, podemos cambiar o pleno. Outra vez. Coño, é que... No, Enrique, no. Pili. Olvídate, que ten mal día eres ti co tema dos contenedores. Eu non teño mal día, que eu non me fixen a foto. Os colores hoxe. Deixa que termine, despois eu non me fixen a foto do contenedor. Non volvo a falar, Enrique. Nin pasei todos os... No. El vive a 50, ti a 60. Non falo máis. Pero sabía que se escudesaba máis. Non falo máis. Ben, eu sigo na por cierto, di a moción, o proceso judicial para aclarar a cuestión foi iniciado pola traballadora, que antes dixeches que nos dicíamos xusto o contrario, na moción. Esa é a única verdade que di a moción. Mira, única verdade. Bueno, pero antes dixeches o contrario. No, o que me refiro é... Bueno, pois explicaste mal. Ben, pola miña banda estou mellor do que estaba, pero estou máis ou menos igual. O sea, este Concello se interpreta que pode ter dúdas. No, a ver, se este Concello interpreta que pode ter dúdas e que efectivamente esa traballadora lle pode meter un paquete importante, que diga que ten dúdas sobre como foi ese caso. Se non, tampouco entendo, porque unha cousa é que te teñas que defender dun proceso judicial
que inicia unha persona contra o Concello, que por suposto o Concello sempre ten que defenderse, e outra cousa que unha vez que sale unha sentencia se poñendo desa sentencia e se recurra. Está no vosso dereito, pero ten que haber unha justificación ben clara que diga claramente podenos costar un pastizal. Por qué? Bueno, pues podenos costar un pastizal porque non está claras as condicións nas que houve ese accidente. Tampouco é que haya denuncias por esa caída. Non sei se vos o tendes claro ou non, preguntou no Pepe, eu pregunto vos o mismo. Se vos me decides que non está claras as condicións da caída desa muller e que ten dereito a reclamar e que se reclama poder a ganar, e se reclama poder a ganar, porque como dixen antes, eu se estou tranquilo, home, pode ser que perda, pero se eu estou tranquilo que cumplir con todas as da lei, pois a señora que reclame se quere terá que considerarlo ela, e o mellor considera que non gana e non reclama nada. Entonces, unha e dúas, o Concello as ten todas consigo ou non as ten, e iso é o que porque depois parto que aquí pues, temos todos os seguros e está todo en orden e que por esa vía non temos que ter ningún tipo de problema. Se me aclara eso e o Concello admite que pode haber alguna duda, oye, pues tenemos que plantearnos absternos todos da votación ou incluso retirarla, pero se o Concello está seguro que se cumpleu coa lei, tampouco ten sentido estar metidos en uns xulgados cando todo está ben, sobre todo pues, en fin, é a miña valoración. Agora cada un terá a súa e sobre outras cousas, pois como xa dixo, falaremos noutro momento. Unha última cousa. Nas pasadas eleccións municipales, que tanto vos gusta recordar de vez en cando, nunha mesa electoral estaba como representante de Independentes por Ribadumia o mismo bufete de abogados que defende este Concello. A min eso, sí, estou falando con ele, e estaba como apoderado, que yo preguntei, o interventor, non recordo xa. Eu teño todo o meu dereito a ter dúbidas, como estuve no seu día con algún caso no que estuvo metido o Concello, de que a persona que defenda máis ao mellor a David, pois porque teña máis confianza con el, a postura que David pode pretender, porque ao final, efectivamente, o que paga o gaiteiro manda a tocar a tonada, e aquí temos un informe que é bastante previsible nese sentido, que en principio a mí non me ten que generar neste caso concreto unha dúbida, pero claro, agora que se aclararon un par de cousas, hasta agora era máis complicado. E si, eu creo que un bufete de abogados e unha opinión personal que nun momento determinado está representando a un partido non debería a priori representar o goberno no que está ese partido. E eso durante a legislatura pasada eu non vin eso, vin que aquí había un bufete de abogados e sin máis. Hai unha diferencia cando ves a un bufete de abogados xa participando nunha cuestión que atañe a un partido político, sea o vosso ou sea o de outro, calquera, iso non é cuestión, e por lo tanto a mí pode generarme en algún caso alguna duda, e eu digo que eso non debería pasar, punto, se acaba, non hai máis volta que dalle, cada un ten a súa opinión. David dirá, el quere unha boa a súa confianza e punto, e eu tamén o vou a respetar, pero bueno, a miña opinión é que eso non debía ser así e que certas cuestións deberían pues, sacarse a concurso e que o faga un bufete profesional, que hai moitos e que tamén nos aforan os cartos ao Concello. Nada máis, eu pouco máis teño que añadir. Alguna aclaración? Alcalde, eu, como antes non tuve unha oportunidade das solucións de Pilar, algún comentario, solamente moi breve puntualizar. Eu en ningún caso dixen que houbera falta de transparencia ou que houbese oscurantismo. Bueno, quero aclararlo porque evidentemente temos a información que temos, pero eu non estou sentado na mesa da Xunta de Goberno e non sei o que se fala aí. Con tal motivo non podo decir nin garantizar que teño toda a información deste caso. Teño a que teño. Exacto. O expediente estaba a vosa disposición. Bien. Composites incluídos. Perfecto. Pero eu non falo solamente de eso. Como se leu, pode dicir Dolores. Non falo solamente de eso. Falo, sí, está claro, deste expediente posiblemente non puiden vir a velo, pero sí posiblemente estivera todo. Pero como se leu durante o transcurso do pleno, saliron outros asuntos, como o tema da seguridade laboral ou calquera cousa, que, bueno, que eso xa se verá. Pero, evidentemente, eso non está nese expediente. Entonces, bueno, aí queda o tema. Despois, que non tería ni por que legalmente celebrarse este pleno con este punto, home, a moción legalmente non tería por que celebrarse. Bien, eu creo que non, porque unha moción sexa do contido que sexa é unha moción, e o que se está facendo aquí non é máis que debatir un texto que presentan dos grupos políticos cunha argumentación que che pode gustar máis ou menos, cun acordo que che pode gustar máis ou menos, pero o que se eleva ao pleno é o debate dunha moción.
Sí, pero teñen que ser mocións nas que o pleno teña competencia, é o que di a lei. Bien. Outra cousa que en todos os sitios e sempre se fixo e Bien. se vai seguir facendo, Bien. sin problema ningún. Pero xa que tanto aplicamos a lei, Bien, bien. pois apliquémolo para todo. Xa escoitei de que a mellor non se tiña que haber celebrado o pleno, de que tal, de que cual, todo isto que pasa agora, de que hubo dos grupos políticos que presentaron unha moción da que non tiñan tanta información como eles querían ou non recibiron as explicacións que eles querían. Eu me incluyo de que si recibín hoxe máis explicacións das que recibín no seu momento, porque no seu momento non recibín ninguna. Todo isto, non sei se nos damos conta de que se podía haber evitado si se hubiera celebrado unha simple reunión, unha xunta de voceiros, ou si simplemente, non, si, podía pasar o día que pasou isto no o pleno, no 3 de setembro, si ante o malestar ou a gravedad ou a profundidade do asunto de parte do equipo de goberno se di, señores, a semana que ven sentamos e falamos desto. Eu non hubiera tido ningún motivo, ninguna justificación para firmar esta solicitud de pleno. Ahora ben, insisto, se remato, David, se remato. Insisto, os debates que sempre criticades que Enrique que lle gusta moito meter o dedo no ollo e todo eso, tamén se poden cortar actuando de outra maneira, creo, é a miña opinión, pero bueno, obviamente eu se esta información a tuvera o día do pleno ou a semana seguinte, este tema morre aquí, como está morrendo para min agora hasta que non se resolva judicialmente. Por lo demais, a posición nosa está máis que clara, non sei en que vai acabar isto, pero eu creo que os 900 euros do pleno son o menor dos problemas que temos con este asunto. Entonces, bueno, achacar a mellor indirectamente aos grupos de oposición de que celebrar un pleno que recordo que a lei di que podemos celebrar ou solicitar cada un de nós 3 por ano, jolín, si un se celebra en cantos anos de concelleiro que estamos timos aquí, desde 2011, bueno, pois eu creo que tampouco non, algún solicitou Salomé que se celebrou tamén, Non, pero eu estando de concelleiro nunca solicitamos ningún. Non, tampouco. Entón, bueno, problema, en fin, que ese debate non ten máis sentido, nada máis. Vale, gracias, Pepe. ¿Alguna aclaración? Moi rápidas. É dicir, así como dicías ti, unha comisión informativa, unha xunta de voceiros, ou enviar a documentación? Que a xunta de voceiros últimamente estamos vindo casi sempre eu e Vicente, casi sempre. É dicir, pero bueno, vale, lo compro. E tamén compro da comisión informativa, non hai ningún problema. Ahora tamén che digo unha cousa, é dicir, se queremos realmente debatir como ten que ser nos plenos, a lei tamén di, en algún sitio, ese artículo sí que non che podo decir que non o sei, que as preguntas para os plenos por escrito hai que pasalas antes por escrito para que se poida responder. É unha opción. Vale, estou che dicindo que non sei o artículo da lei, pero se realmente quixéramos debatir un tema, ti podes dicir, mira, vouche preguntar sobre isto, tráeme a información. Non é o caso, Vale. Respondéndolle tamén se podería haber respondido naquele pleno do 3 de setembro. Non, porque non tiñamos Non, pero sabes que podía haber feito aquí o equipo de goberno, simplemente decir, é unha pregunta oral, respondo no seguinte pleno, acabou o tema. Vale, pois foi o noso error. No, error non, digo que non, unha decisión. Solo dúas cousas. Unha rápida, é dicir, o tema de se houve algún tipo, porque oín varias veces que se houve algún tipo de error do Concello ou incumprimento do Concello, a ver, o EBI o que ven dicindo é que esa baixa médica polo ombro, porque realmente a intervención cirúrxica non tivo nada que ver co ombro. Entonces, se esa baixa médica polo ombro veña dunha operación que fixo en 2011, vale? É dicir, se ledes as sentencias, o que se está debatindo é que pois tivo tamén unha caída en 2011 que tivo que operarse do ombro e tivo unha serie de secuelas, e se esta baixa ten relación con esa caída do 2011. Non é que ese día a traballadora tivera ou non tivera os EPIs, non, simplemente é o que se está relacionando. Non é que o Concello incumplise, nin a traballadora viñese de tacóns, nin unha cousa nin a outra. E por último, e para acabar, paréceme unha actitude moi cobarde por parte túa, tiveches aquí o abogado, e o mismo que dixeches de que se foron interventores, de que se non defenden os intereses do Concello, que se defenden a David Castro, tamén lle puideches preguntar. Pasa que hai que ter o que hai que ter e resulta que non. Pero que vou preguntar ao abogado. Xa está, non digo nada máis. Non digo nada máis. A verdad, non como a ti. Xa, bueno.
Bueno, primeiro agradecerlle a Paco, abogado, que nos dera esas explicacións e clarificáramos de alguna maneira pois estas cuestións técnicas jurídicas para que os compañeiros ou os portavoces dos distintos grupos políticos aclarasen un pouco esta situación. Vou intentar que non me queden demasiadas cousas atrás, porque intentei non interrumpir ao longo das intervencións dos portavoces dos distintos grupos políticos, pero gustaríame poder resaltar todas as cuestións, non? De todas as maneiras, eu vou a falar algo sobre o asesor jurídico do Concello. O que quero dicirche, Enrique, que é o mismo asesor jurídico que a anterior legislatura, é o mismo asesor jurídico que te asesorou a ti na anterior legislatura en todas as cuestións que tiñamos pendientes. Efectivamente, é decisión do alcalde, ou pode ser a decisión final do alcalde, pero ti eres consciente que o alcalde, aparte de tomar a decisión final, consulta, colabora e ten a información de todo o equipo de goberno, evidentemente basado en informes técnicos jurídicos, e eso sabes que funciona así. Vale, entonces poñerte ti que non eres jurídico a dicir que o informe que é discutible é lamentable. Eu sei que o ego teu é bastante pronunciado, digamos, non? Es que non me escoitaste. Entonces, sí, eso foi o que dixeches, foi o que dixeches. Dice que fixen as consultas Eu o que che quero dicir, Enrique, é que este equipo de goberno toma as decisións con moita seriedade, e as decisións que toma este equipo de goberno evidentemente sempre ten que estar respaldados por informes técnicos e informes jurídicos. Informes técnicos e informes jurídicos. Hai a quen lle gusta. Eu, Enrique, durante a túa intervención e a intervención dos demais compañeiros, evidentemente non interrumpín nada. Estuven tomando notas para ver se son capaz de poder contestar a todas as cuestións. E non te interrumpín en absoluto para nada. É unha falta, creo que é unha falta de respeto que estás facendo ahora mismo, Enrique. Pero que me estás dicindo unha cosa que non se corresponde co que dixo Pilar. No. Pilar di que toda a documentación está a nosa disposición. Por favor, sí, é que é certo que toda a información está a vosa disposición. Enrique, por favor. Ti estuveches o outro día aquí precisamente revisando toda a información, e toda a información que hai no expediente se che facilitou. E que a mí me conste, xa non é a miña función, senón a función da secretaria, é trasladarche toda a información, porque a secretaria municipal pode confirmar que por parte do equipo de goberno e por parte desta alcaldía se lle transmiteu, Enrique, por favor, se lle transmiteu que se pasase toda a información, porque este equipo de goberno é serio e transparente. É serio e transparente. Entonces non se poden poñer en duda as palabras ou os feitos deste equipo de goberno, e ti o faz continuamente. É unha falta de respeto, pero eu non quero entrar nesas valoracións. É dicir, cada un fai a política que considera oportuna e nós facemos a política da seriedade, a política que nos gusta facer. Este servicio xurídico que temos, que puxeches en duda fai un pouco, acaba de ganar unha sentencia fai 15 días, un mes aproximadamente, dunha cantidad importante de diñeiro que non era na nosa legislatura, senón que foi anterior ao ano 2015. Era unha cantidad importante. Se soubese, se non se houvese defendido, o Concello de Ribadumia ao mellor tiña unha cuantía económica importante a abonar. Por lo tanto, non é solamente, quero dicir que este equipo xurídico defendeu, digamos, ese xuicio e se gañou. Por lo tanto, eu creo que é importante. E xa digo, non era da nosa legislatura, era anterior á nosa legislatura. Iso ven do ano 2012, do ano 2013 aproximadamente. A sentencia final foi fai 15 días, un mes aproximadamente, corríxeme dolores se me confundo, pero é así. Por lo tanto, eu creo que este equipo de goberno en materia de xurídicos está traballando ben, e aparte necesita xente de confianza para que o asesore con confianza. Dito isto, vamos a ver, nos consideramos esta moción, e non dixemos nada durante todos estes días, aparte de que saleu nos medios de comunicación,
se quitaron pois notas de prensa que era mentira, que se está informando aos medios de comunicación dun xeito erróneo, pero nós non vamos a entrar en esas valoracións porque nós vimos para xestionar, non vimos para salir nos medios de comunicación. Entón, como vimos para xestionar e defendemos a nosa xestión e defendemos o día a día cos veciños, pois esa é a nosa credibilidade política. Esa moción no seu conxunto, dicía ben Pilar fai un momento, dicir, solamente dice unha verdad, porque precisamente quen de alguma maneira denunciou o Concello foi a traballadora, non fomos nós estámonos defendendo pois dunha situación. Martín e Pepe, creo que efectivamente temos dereito a traer aquí a pleno pois este punto sin ningún tipo de problema. Eu creo que os 900 euros poden ser máis ou menos importantes, pero os 900 euros pois ao mellor son 4 puntos de luces de 4 veciños que ao mellor están sin eles, ou son ao mellor pois son 10 ou 12 espellos que tamén están os veciños sin eles, que os vamos a poñer ao mellor ahora en breve. Pero é certo que unha oposición, os partidos políticos pois teñen dereito precisamente a ter a información, pero os plenos ordinarios aquí son cada 2 meses, e este pleno ordinario que nos corresponde no próximo mes é o 5 de novembro, é dicir, estamos aproximadamente a uns 10-12 días, e con eso pois se gastaron pois 900 euros, que eu creo que se podía esperar. E aparte este equipo sempre foi serio, sempre foi transparente, por lo tanto vos invito que cando hai dudas se poden facer as consultas, se ven aquí, se fala, etc. Comigo non se falou en absolutamente nada por parte dos voceiros do PSOE e do Partido Popular, creo que os meus compañeiros de equipo de goberno creo que tampouco se falou, simplemente, da noite para a mañán, eu entendo que cuestións políticas se presentou unha moción, solicitando un pleno, e nós, evidentemente, como somos serios e moi transparentes, pois creo que estes plenos precisamente invitan, e este é o principal órgano de onde se discuten pois todas estas cuestións, pois eu creo que é importante que os veciños poidan saber precisamente quen é un goberno que transmite que está facendo as cousas ben, que está facendo as cousas con seriedade, que se basa en informes, que se basa nun traballo ben feito, e quen fai unha oposición, pois ao mellor pois estas cousas hai que pensalas antes de asesorarse e pedir informes, porque ao mellor antes de chegar a solicitar un pleno extraordinario, pois ao mellor hai que presentar un escrito, necesitamos que nos informedes, se non queredes facer verbalmente, pero se non se quere facer verbalmente, queredes que quede constancia, se solicita un escrito, o Concello en 2, 3, 4, 5 días ou en 15 días se vos dá a información que consideremos oportuno. Pero non foi así, é dicir, alguén vos persuadiu para que presentásedes unha moción, ti, Martín, e axudaches a presentar unha moción a Enrique, Pepe, evidentemente, non firmou esa moción, entre os tres, pois si se presentou pois un pleno, unha solicitude de pleno extraordinario, que estamos encantados de que, porque eu creo que o máis importante é ser transparentes e poder dicilo como estamos dicindo, é dicir, que o traballo está ben feito, e aparte todo está basado en informes jurídicos. Despois, a justicia nos pode dar ou nos pode quitar a razón. O que si está claro é que a empleada en cuestión da que estamos a falar, no ano 2015, que xa tivera problemas na anterior corporación ao ano 2015, pero no ano 2015, en torno ao ano 2015-2016, a min personalmente, e era responsabilidade de Pepe, esa traballadora, porque era limpieza limpieza de interiores, a min personalmente me había dito que tiña un problema, unha enfermedade en un ombro, que non sei se é este caso ou non é este caso, pero eso si me transmitiu a min, e se lle podía cambiar de posto de traballo precisamente para poder facer mellor a súa función. E así se fixo. Se cambiou de posto de traballo, estuvo no tanatorio municipal, eu non sei se a enfermedade común deriva dai ou non deriva dai, pero esta é unha realidade, e eso despois, terminou da maneira que terminou, pero quero dicir eu que hai síntomas precisamente de que eso non sea así. O que pasa que despois esta traballadora en cuestión quería coller 6 días seguidos libres, e eso evidentemente este equipo de goberno non o podía respaldar.
Pero, bueno, esos son os jurídicos e os jueces que nos teñen que defender, e os jueces, pois, por suposto, pois, dictar sentencia, e nos, como equipo de goberno e como concello, temos que acatalo e sin ningún tipo de problema. É dicir, o que diga a sentencia é o que, pero evidentemente nós temos que defender de algo que pode perjudicar o concello, e queremos que pode perjudicar o concello, e que os asesores jurídicos nos transmiten que se pode perjudicar o concello. Por lo tanto, esa é a acción que nós temos que levar a cabo. Despois, as normas de seguridade laboral de Pepe que comentabas, é dicir, isto era na anterior legislatura. Estábamos en equipo de goberno, as tres forzas políticas, estábamos PSOE, estábamos Somos, estábamos independentes por Ribadumia, é dicir, aínda que a sentencia agora, é dicir, este problema laboral, ou este accidente laboral, bueno, pois, foi na anterior legislatura, é dicir, seríamos responsables, digamos, as persoas que estuvemos naquel momento. Despois, bueno, eu quero dicir que o equipo de goberno toma as decisións con informes técnicos e con informes jurídicos que o comentei xa fai un momentiño. Evidentemente non prevalece a política sobre estas cuestións, evidentemente os políticos tomamos as decisións, pero en base a uns informes. Eu non quero que me quede nada atrás, se algunha cousa me queda, pois recordádema, porque é importante contestar a todos, sobre todo máis que aos voceiros dos distintos grupos políticos, que para nós é importante que quede claro, sobre todo aos veciños que nos quede claro. É que a mí o que máis me preocupa, e a este equipo de goberno o que máis nos preocupa é que os veciños o teñan claro, porque durante este tránsito, durante este momento, durante este mes, evidentemente se dixeron tantas mentiras de distintas formas nas redes sociales e nos medios de comunicación que eu creo que é importante aclarar estas cuestións para que os veciños sepan quen fai política e quen fai xestión e que fai circo. É dicir, eu creo que é clave para os veciños que sepan eso, precisamente. De feito, nós non entramos, nin vamos a entrar a valorar, porque non nos preocupa valorar esas publicacións que poden salir por aí, e que esas publicacións que, bueno, que a veces hasta aos medios de comunicación entendo eu que non se transmite a verdade de todas as cuestións. É dicir, a política é algo serio, Enrique. A política é para xente seria. A política non é para dicir mentiras, a política non é para engañar ao pueblo, para engañar aos veciños, etc. A política é algo serio. É dicir, se a política non lle damos a seriedade que corresponde, evidentemente é normal que a cidadanía perciba que os políticos, pois, que non estamos á altura das circunstancias, políticos locales, autonómicos e políticos nacionales, que é o principal problema que temos. A política é serio, é para xente seria. Entonces, eso é importante que quede claro. Eu non sei se eres serio. Fíjate que eu son un tío moi serio e hai outra xente aquí ríndose, faltando respeto ao concelleiro. Fíjate se serei eu serio, non, David? Enrique, eu cando estuve valorar, podes estar de acordo co que faga a oposición ou non, pero outro tipo de valoración, Enrique, cando estuveches intervinto e fixeches algunhas valoracións inapropiadas, eu personalmente non te interrumpín, os compañeiros non te interrumpín. Evidentemente, pero ti te dirixiches a nós. Pero non solamente te dirixiches a nós neste pleno, é dicir, te dirixiches a nós con distintos panfletos, con distintos medios de comunicación, faltando a verdade. Pero é que non queremos entrar en eso, nós o que queremos é defender a nosa gestión, o traballo serio, o traballo sensato e basado, como dixen antes, en informes técnicos e informes jurídicos. Esa é a realidade. E digo que a política é algo serio, é algo moi importante. Se se fai da maneira un pouco como circo, pois evidentemente os veciños deixarán de creer nos políticos que fan circo, e nós non queremos caer nesa tentación, Enrique. Ese é o que quedan 3 anos para as eleccións. Precisamente, esa é a clave fundamental, como pasou fai 3 anos, como fai ano e medio. Entonces, precisamente dentro de 3 anos os veciños deciden, e se os veciños deciden e nos respetamos e acatamos o que deciden os veciños con moita alegría, e se nos toca perder as eleccións, vamos a marchar coa cabeza alta agradecendo ao pueblo de habernos dado a oportunidade de traballar 8 anos para os veciños. Sin ningún tipo de problema. E se nos volven a elixir para que sigamos gobernando, pois vamos a seguir gobernando coa mesma transparencia, coa mesma honradez e coa mesma seriedade que o estamos facendo hasta ahora. Iso é así. Entonces, eu, dúas aclaracións, Pepe, eu quero, porque creo que tiñas dúas preguntas, que toda a información que temos, é dicir, a información que se vos transmiteu
Dolores é información que hai no Concello. Sí, todos os expedientes. É dicir, non poden quedar dudas, non a vos, sino incluso aos veciños que nos poidan estar vendo na retransmisión deste pleno, é dicir, toda a información que nós temos, que obra no noso poder, atendes vos. E podedes acceder a ela antes e cando queirades. Evidentemente, ao mellor non facía falta facer este pleno, pero se dou unha trascendencia nos medios que un pleno extraordinario, aparte, nos medios salía un pleno extraordinario, como se fora algo negativo, e para non ser algo positivo, porque é a maneira de nós podernos expresar ao pueblo e poderlle dicir o que estamos facendo ben e o que estamos facendo mal. E outros emplean os términos que emplean a demagoxia, a mentira, pero bueno, é dicir, efectivamente, son os veciños que nos teñen que quitar e poñer. Esa é a realidade, e dentro de 3 anos isto vai a ser así. E despois tiñamos outra, porque non hubo a comisión informativa, que ainda que o comentaches, Pilar, permíteme que o volva a aclarar. É dicir, eu creo que Dolores habíamos comentado este tema de se había comisión informativa, se había xunta de portavoces. Eu creo que me gustaría que volveras a explicar, Dolores, porque precisamente eu o preguntei, porque me gusta ser claro e transparente coa oposición e facilitarlle ao máximo traballo, e nós non temos nada que agachar, nós o que temos está encima da mesa. Por lo tanto, é dicir, a veces se intenta transmitir algo, hombre, que poden quedar dudas, que non queden dudas, é dicir, nós, que a persona máxima responsable do Concello en temas administrativos é a secretaria municipal, sempre lle transmitimos que toda a información encima da mesa, donde poida haber dudas, evidentemente temos que asesorarlos e temos que consultar, porque fai uns días, por parte de Somos Ribadumia, se presentou un escrito e nós temos que, evidentemente, asesorarlos para saber se podemos transmitir ou dar esa información ou non se pode dar esa información. O que non se pode presentar hoxe un escrito e pasado mañán sacar unha nota de prensa nos medios de comunicación. O equipo de goberno non nos dá, o equipo de goberno dá toda a información sin ningún tipo de problema, pero é unha información que antes se ten que asesorar de como a pode dar, porque a información non se pode dar de calquera maneira, nin de calquera xeito, hai que dala con seriedade, e a xente que reciba esa información ten que saber tratada. Non é unha información que a veces pode andar por aí de calquer forma sin a responsabilidade que supón. Entonces, eu creo, Dolores, que me gustaría, ainda que volveches a comentar... Lo que ya he dicho antes, se interpretó que como no había una propuesta del equipo de gobierno, ni había una propuesta sobre la que debatir, más que la moción que vosotros habíais, que los dos grupos habían presentado, se os facilitó los informes que constaban en el expediente y se os dijo que vinierais a revisar por delicado de los temas personales que puedan haber en el expediente. No se os facilitó toda la copia de todo, pero se os dijo que pasarais a revisarlo, toda la documentación. Entonces, por eso se interpretó que no era necesaria la comisión informativa. ¿Puedo hacer una pregunta a la secretaria? Sí, podes. Quen decideu, quen tomou a decisión? Porque tú podes ter unha valoración como secretaria municipal, pero quen ti podes interpretar? La convocatoria la convoca o no, como todos los órganos de gobierno, el alcalde, pero él me preguntó a mí y le di esta misma opinión que os estoy dando ahora a vosotros. De hecho, a ti te lo comenté incluso porque faltaban todavía los informes. El viernes todavía no estaban los informes ni del asesor jurídico ni el mío, porque evidentemente lo hice después del asesor jurídico. Entonces se te comentó, probablemente como vamos a estar justo en la misma día del pleno, no haya comisión informativa. La presentación fue con los otros grupos, es cierto. Entonces, no se hizo porque habría que hacerla hoy mismo o como mucho ayer, porque los informes no estuvieron hasta el martes. Vale. En cualquier caso, Enrique, estuveches toda a información, estuveches creo que coa secretaria, estuveches creo que coa responsable de recursos humanos, con todo o expediente, nin nos estuvemos presentes, por lo tanto pudeches ver toda a documentación, a vida por haber, etcétera. Bien, pues entonces, eu creo que Enrique, o ego a veces hai que sabelo dominar. Eu creo que a veces, pero que o problema, Enrique, é que durante un mes aproximadamente, ou que se lle dou unha trascendencia a este tema que non solamente perjudica digamos algunhas cuestións concretas que ti queiras perjudicar, ou a mí mismo se me queres perjudicar, estás perjudicando ao Concello, estás perjudicando a imaxen dunha boa xestión, estás perjudicando precisamente aos veciños, que non te das conta que estás perjudicando aos veciños, e aparte é que os estás engañando, porque non estás... Mira, tanto é
que engañaches hasta os teus propios compañeros que firmaron a moción, fíjate ti. Non porque non lle deches toda a información que lle tenías que dar. Respeto a eles que serán grandes para pedir ou non pedir a información que poderán ou non poderán pedir. E aparte estás dicindo unha cousa que é mentira. Toda a moción está basada na mentira. Toda a moción está basada na mentira, excepto un punto, que foi precisamente a traballadora bien, pero quero dicir bien, entonces este pleno si fora unha oposición pois un pouquiño transparente, pois se falaban as cousas e no próximo pleno se daba conta, ao mellor non como un punto de orden do día, se daba conta ou se daban as aclaracións oportunas, pero evidentemente buscastedes algo máis e buscaches algo máis. Bien, non queremos entrar en cuestións políticas e ti non te preocupes que este equipo de goberno vai ser moi difícil que che responda ás túas impertinencias ou ás túas tipo de maneira de xestionar a política. Eu digo que unha cousa é política e outra cousa é xestión. Nós, para chegar á xestión necesitamos de política, pero queremos xestión, non queremos política. Ti queres política e non xestión. Esa é a diferencia que hai. Pero vamos a ver, unha cuestión. Enrique, eu non te interrumpí. Eu sei que non, pero estás dicindo cousas que non se falaron antes, Enrique, pero eu creo que teme que aclararas unha cousa. Porque hai de verdade, David, que non me gusta interrumpir. Non me gusta interrumpir. Eu, o día seguinte, aos 2 días do pleno de setiembre, presentei un escrito pedindo información. Sí. Bien, eu viñen aquí, se me dou a información, consultei a información que se me dou. Sí. Son eu adulto bastante para decidir se esa información me parece suficiente ou non, e despois un bastante adulto para decidir se eso se debería tratar en pleno ou non. Extraordinario, ordinario, amigo, levamos aquí 3 horas e pico. Un pleno ordinario non collía. No, pero con razón, entonces ti consideras, pero ya hai que dicir aos veciños que ti consideras, porque o que non podemos é dicir, no, é que o pleno extraordinario parece que é culpa do equipo de goberno. No, o equipo dicir, claro, este pleno extraordinario é porque a oposición o pideu. Este tipo de goberno transparente dá a oportunidade de levar a cabo primeiro, porque é obrigatorio tamén, entendes o que decir? E aparte, aínda que non o fora, hasta así o facemos, porque independientemente de que poida ser obligatorio, se queremos que é coherente, pois é coherente, porque o actuamos así pois en prácticamente todas as cuestións. Podemos tardar un pouco máis ou un pouco menos, pero dependerá dos informes que se poida necesitar para facer unha valoración. Esa é a realidade. Non sei se querías apuntar algo, Martín, porque como fixen algún comentario sobre ti na moción, o podes comentar así por arriba, e coa mesma pasamos a votar o punto. Non entendo por que solicitar un pleno extraordinario e debatir o punto que ven ao pleno extraordinario acaba convertíndose nunha bronca a aqueles que o solicitan, que en realidad fomos os 3, pero bueno, a bronca vexo que está máis centrada que nadie en Enrique, aínda que de vez en cando pasasenos o pincel manchado vamos a ver, pero que de residuos orgánicos por encima. Martín, evidentemente rematar, sí, que aparte de que o alcalde tenga o privilexio de rematar sempre os plenos e poñerse como o paradigma da transparencia, do bo facer, enmerdando os demais, disculpen a palabra, non sei se a podes poñer na acta ou tal, pero non entendo como chegamos a este punto e non eres capaz de reconocer que cando solicitamos o pleno extraordinario, tanto Pepe como Enrique como nós, que o solicitamos os 3, por algo será. Será casualidade, é necesario, pero non era imprescindible. No, vamos a ver, quero decir, para mí non era imprescindible vir a este pleno se eu non quisera vir. Pero dou esa casualidade que os tres grupos quisemos vir. Deixademe decir. Entón chegamos aquí e despois de ver o que tiñamos que ver, de expoñer o que había que expoñer, de que Paco tuvera a amabilidade de personarse aquí e ofrecernos unha versión impoluta do que tiña que ser, despois das explicacións ofrecidas por Pilar, antes mostrei a miña convicción de que posiblemente actuamos precipitadamente, o mellor porque non tiñamos as suficientes materias para poder valorar si o que estamos debatindo agora era ou non debatible.
para min valeu moitísimo este pleno. Valeu moitísimo, porque me sirveu para aclarar que efectivamente, alégrome que pero eso tiñas que haberlo reconocido tamén, ademais de pasarnos o pincel manchado por a cara varias veces. É de presumir que isto é transparencia, que cando queredes información vindes aquí e téndela. Aquí está Dolores, que eu estuve no seu despacho un día despois de 3 meses esperando de que se me dixese unha información, e cando me chegou a citación foi ao seu despacho e me dixo vente outro día porque eso non o temos aquí, e o que a persona que ten que ter non está hoxe aquí. Ese tipo de cosas pasan. E depois nos presentamos as cousas por escrito. Non sei se o alcalde lle consta cantos escritos presentamos desde que eu estou ao frente como portavoz deste grupo, cantos escritos. Joder, David, deixame falar, hombre, que estuve caladinho toda a noite, levo 3 horas escoitando, estou un pouco aburrido, nin siquiera bebín, porque non cheguei a gastar a saliva. Non sei canto, se o alcalde lle consta cantos escritos presentamos nos e cantos tuvemos resposta. Que temos que facer? A todos, a todos absolutamente a ningún. A cantos escritos presentamos? Demos conta en pleno, etc. Ningún. Bueno, será no próximo pleno despois de 15 meses. Me parece perfecto, pero non vir aquí a gabarse, Martín. Martín. Xa sei que vas a ter o turno de despedida e vas poder darte todo o xabrón que queres por espalda. Pero tamén tens que ir algunha vez. Non é como dis, non hai tanta transparencia, non hai tanto ben aquí. Eu cando estábamos na pandemia chamei por teléfono aquí ao Concello, perdona, como te chamas? Vanessa. Ao final puxérame con ela para pedir simplemente un pouco de literatura da que está exposta ao público. Sabes que pasou, David? Sabes que pasou? Que non me mandou. Chamei ao día seguinte e díxome, non, pensa lle dixen a Dolores, xa te vai a chamarela, ainda estou esperando a chamada. Esa información, na pandemia, eu non podía vir aquí. Era unha cousa pueril, que me tiñan que mandar por correo electrónico, non chegou. Non presumas tanto, e aplícate un pouco máis. Deso presumo, con eso, perdón por gritar, que seguramente... Martín, deso presumo. Con eso remato. Deso presumo, Martín, gracias pola intervención. Deso presumo porque eso é así. E todas as instruccións que hai para todos os traballadores do Concello é facilitar ao máximo a información. Por lo tanto, deso presumimos, de transparencia, de organización nese sentido, por suposto que é un dos valores añadidos que temos. Eso é así. De todas as maneiras, Martín, tens que reconocer que para presentar unha moción hai que ter a información toda. O que non se pode presentar unha moción sin ter a información. E ti estás dicindo que non tiñas a información e firmaches unha moción. Evidentemente Pepe foi máis hábil, non firmou a moción, aínda que solicitou o pleno, pero ti evidentemente firmaches a moción sin ter os coñecementos e sin ter a información necesaria para firmar ese. Eso chamase política difícil de interpretar. Pero bueno, non vamos a entrar neso. Eu creo que se deron todas as explicacións. Isto é unha copia dun fallo que di Martín, eu creo que vos deixei falar a todos. Non vou decir en público porque eu creo que vos deixei falar a todos. Creo que me toca falar, non? Eu creo que este equipo de goberno fai as cousas ben. Alégrome que recoñezas que foi un pleno, porque ese era o obxectivo deste pleno, que foi un pleno no que todas as dúbidas que puiderades ter quedaron aclaradas, e que foi un pleno ben organizado, e foi importante que viñera o asesor jurídico precisamente para dar as explicacións, aínda que ao principio das intervencións fose un pouco criticado. Por tanto, agradezco que recoñezas que que é importante. Vamos a pasar a votar o punto desta moción da retirada do recurso xudicial presentado contra unha traballadora municipal. Votos en contra? Abstencións? Votos en contra? A ver, volvo a ler o acordo aí. No, da retirada, no. Votos a favor, votos a favor. Enrique? Abstencións? Non hai que dicir nada. 3. Votos en contra, para retirar. Bueno, pois damos por rematado este pleno extraordinario. Moitas gracias e quedamos para o próximo pleno ordinario que será o 5 de novembro.